apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. E mio non è un error che mio non è. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. E mio non è un error che mio non è. Se qui brani al tuo impero, apriròmi questo seno, e tu indumi l'eco è vero, l'eco è vero. E mio non è un error che mio non è. Se qui brani al tuo impero, apriròmi María Esther.
Moi bo día a todos e a todas. Benvidos a esta sesión ordinaria do Pleno do mes de xuño. Saudamos a todos os membros da Corporación, personal municipal que nos acompaña, señor secretario xeral, señor interventor, así como público asistente e aqueles que nos siguen a través do streaming. Asunto número 1 da parte resolutiva, señor secretario. Comunicacións da Alcaldía. Ben, como saben, o pasado 14 de setembro de 2015 aprobouse por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero. Dentro deses compromisos adquiridos estaba o de iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Neste pleno, lamentablemente, deberemos gardar 8 minutos de silencio polas víctimas que a continuación vou nomear. Tamén se sinala que no total do ano 2021, ata a data de hoxe, as cifras oficiais de asasinatos machistas, mulleres e fillos e fillas, é de 15 mulleres e 2 menores. Dende o pleno do 6 de maio ata o pleno do 3 de xuño foron asasinadas 7 mulleres e un menor. O 9 de maio de 2021, María Soledad Moreno Parra, de 60 anos, en Sagunto, Valencia. O 17 de maio de 2021, Guarda Uchene, de 28 anos, e o seu fillo Mohamed, de 7 anos, en Sapobla, Mallorca, Baleares. O 17 de maio de 2021, Betty, de apelidos non coñecidos, de 52 anos, en Creixell, Tarragona. O 18 de maio de 2021, Lucía Doto Domínguez, de 42 anos, que deixa 2 fillos menores de idade en Corbera de Llobregat, en Barcelona. O 20 de maio de 2021, María Teresa Aladro Calvo, de 48 anos, en La Viana, Asturias. O 23 de maio de 2021, Katia Carolina A.B. de 35 anos, deixa un neno menor de idade, en Zaragoza. E o 29 de maio de 2021, Nicoleta Clara, de 40 anos, en Alovera, Guadalajara. Solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé para agardar os minutos de silencio. Moitas grazas.
Moitas grazas. A continuación paso a dar lectura da declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGTBI, pactada entre todos os grupos municipais. En 1981, o Consello de Europa declaraba o dereito á autodeterminación sexual de homes e mulleres. Con todo, 40 anos despois, a investigación, as enquisas, os informes e a realidade mostran que a discriminación e o discurso de odio contra as persoas LGTBI e os crimes de odio motivados pola LGTBI-fobia están a crecer en toda a Unión Europea e representan unha seria ameaza para o respecto dos dereitos fundamentais na Unión Europea. E é que, a pesar dos avances alcanzados en materia de dereitos LGTBI, quedan moitas lagoas pendentes de ser abordadas polo poder legislativo, especialmente no relativo á loita contra a discriminación por motivos de orientación sexual e identidade de xénero e ao recoñecemento e protección das persoas LGTBI vítimas de delitos. A esta realidade únese a excepcional situación sobrevinda coa crise sanitaria debido á pandemia da COVID-19, onde as persoas lesbianas, gays, bisexuais, transexuais e intersexuais que xa son vítimas de violencia e discriminación pola súa orientación sexual ou identidade de xénero víronse gravemente afectadas por esta pandemia, polo que é preciso facer un esforzo para garantir que todas as respostas á COVID-19 tamén teñan en conta as repercusións da crise nas persoas LGTBI. Neste contexto, o papel dos gobernos locais ten demostrado unha vez máis que para ser eficiente e eficaces débese adoptar un enfoque baseado na proximidade á realidade social, priorizando os dereitos humanos e enmarcando calquera actuación nos principios de igualdade e non discriminación, participación, indivisibilidade, empoderamento e rendición de contas. Somos os concellos, deputacións provinciais, cabildos e consellos insulares garantes da efectividade dunha estrategia clara de loita pola igualdade e na defensa da convivencia cidadá e axentes esenciais insubstituíbles da protección dos dereitos e liberdades de toda a cidadanía e defensores da non discriminación con independencia da raza, sexo, religión, opinión ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social. No 16º aniversario da aprobación do matrimonio igualitario en España, feito histórico de gran simbolismo, os gobernos locais, reunidos na FEMP, condenamos enérxicamente calquera discriminación contra as persoas LGTBI e os seus dereitos fundamentais, incluída a incitación ao odio. Lembramos a importancia de tomar medidas concretas para poñer fin á discriminación contra as persoas LGTBI. Manifestamos a nosa especial preocupación perante o repunte do discurso de odio e instamos ás institucións e á sociedade civil a que intensifiquen o seu traballo sobre o intercambio de mellores prácticas e reforcen a súa cooperación na loita contra o racismo, a xenofobia, a homofobia, a transfobia e outras formas de intolerancia. Recoñecemos a importancia de recompilar datos de igualdade comparables e desagregados, recompilados por territorios, que permitan medir o alcance total da desigualdade en España e formular políticas significativas para a aplicación do dereito de igualdade da Unión Europea. Apoiamos todas aquelas accións locais, rexionais, nacionais e europeas que teñan por finalidade a promoción da igualdade, especialmente as dirixidas a loitar contra os estereotipos e a mellorar a aceptación social das persoas LGTBI. Recoñecemos o traballo das organizacións da sociedade civil que traballan polos dereitos das persoas LGTBI e o valor da colaboración coas autoridades locais para poñer fin a calquera discriminación existente e seguir impulsando unhas políticas públicas igualitarias e inclusivas. Dentro das comunicacións da Alcaldía tamén está a aprobación do borrador da acta da sesión plenaria celebrada o día 8 de abril de 2021, a que non existen obxeccións e, polo tanto, entendemos aprobada. Asunto número 2 da Alcaldía. Asunto número 2, aprobación definitiva da ordenanza municipal reguladora do uso da lingua galega no Concello de Coruña. En este punto ten a palabra por parte do Goberno Municipal o señor Laje Tuñas para expoñelo e a continuación haberá dúas quendas, unha primeira de 5 minutos e outra de 3 minutos para os grupos. O señor Laje ten a palabra. Gracias, bo día.
hoxe culminamos un proceso que pusemos en marcha o pasado 4 de febreiro, un proceso que chega con 33 anos de retraso, mas que finalmente chega a aprobación dunha ordenanza para a regulación e o impulso do galego nunha administración pública non tiña que ser algo extraordinario. Dende 1988 é unha obriga marcada pola Lei de Uso do Galego como lingua oficial das entidades locais. Ese mesmo ano houve xa concellos que aprobaron a súa ordenanza e dende entón o fixeron o resto das cidades galegas. A última foi a cidade de Lugo no ano 2012 e tamén a maioría dos concellos galegos. Mesmamente, a Deputación Provincial da Coruña aprobou tamén no 2017 e por unanimidade unha ordenanza prácticamente idéntica a que hoxe traemos aquí. O texto que sometemos hoxe a debate engade á proposta inicial unha parte sustancial das iniciativas presentadas polos grupos políticos e tamén por particulares que fixeron as súas achegas a través de alegacións. Coido que moitas delas enriquecen o documento e contribúen tamén a acadar un maior consenso. Un tercio das achegas presentadas foron tidas en consideración, ben por aportar melloras na redacción, ben por aportar ferramentas que serven para apuntalar o fin último da ordenanza, que non é outro que contribuir á normalización e á promoción do uso do galego por parte desta administración. Neste sentido, teño que destacar que nesta última fase hai unha proposta que o Goberno ten aceptado, que é unha proposta feita pola Marea Atlántica, para a constitución dun Consello Local da Lingua, órgano composto por todos os actores municipais e que servirá para impulsar as melloras precisas no ámbito da normalización. Concretamente, máis da metade das achegas que formulou o Grupo Municipal da Marea Atlántica están recollidas no dictame que se trae hoxe a pleno. Agradezo tales aportacións porque considero que enriquecen o resultado final nunha liña que, ademais, ben marcada xa pola propia aprobación inicial e nesa aprobación inicial creo que se puso de manifesto un sentir moi maioritario en canto á normalización da normalización. É dicir, sin máis, o feito de contar con unha disposición que fai tempo que se tiña que ter. En calquera caso, debemos de ser conscientes de que é preciso ter ordenanzas e ter normas, pero se debe de diferenciar dous planos, sobre todo facendo fincapé nalgo que me parece importante. Estamos a facer unha promoción do uso da lingua que, ademais, que é a lingua propia de Galicia, como recolle o artigo 5 do Estatuto de Autonomía de Galicia, pero os galegos e as galegas temos dúas linguas, o galego e o castelán, e debemos de ser todos conscientes de que cada quen fala no que lle pete, pero tamén é certo que temos a obriga, o deber moral e o querernos un pouco a nós mesmos de coidar a nosa lingua cando temos responsabilidade dende o eido público. Fomentar a lingua é fomentar a ferramenta máis preciada que temos da nosa cultura. É un elemento decisivo en canto á identificación de Galicia como pobo e de nós como galegos e como galegas. Polo tanto, creo que hai que ver isto como algo inclusivo, onde todos e todas se deben de ver reflexados. As alegacións que foron presentadas, unhas foron incorporadas, outras quedaron fora e fixeron en algúns casos porque se trataba de iniciativas que ou ben invadían competencias de outros órganos, nomeadamente do Pleno, e que, polo tanto, non era posible a súa incorporación, ou tamén aquelas outras que podían desvirtuar o contido, o fondo desta nova ordenanza. E, por que non dicilo, o fin para o cal é deseñada e o fin último para o cal se aprobou por amplo consenso unha norma que data xa do ano 88, no século pasado.
O fin non debe de ser ningún outro que a promoción e normalización do uso da nosa lingua. A lingua é patrimonio de todos e de todas. Non hai bandeiras, nin hai ninguén que teña o patrimonio sobre a nosa lingua, porque o patrimonio máis grande que temos os galegos e as galegas é precisamente a lingua e é de todos e de todas. E a forma de non só honrar a nosa cultura, defendela, promovela e coidala, senón que participar activamente da defensa do noso idioma e facendo uso del e sendo conscientes de que ninguén é máis galego que ninguén por falar máis en galego ou por falar menos. Pero sí, creo que facemos moito por manter a nosa identidade, a nosa lingua e a nosa cultura, se somos capaces tamén de fuxir de estereotipos, de debates anclados no pasado ou incluso de etiquetas. O mellor que pode pasar é que entendamos que as linguas son para entenderse, que as linguas son ferramentas para comunicarse e, neste caso, ademais, o galego é a lingua de todas e de todos. Esta ordenanza non debería de xerar ningún tipo de conflitividade, salvo aqueles que queiran buscar conflitividades artificiais onde non as hai. A ordenanza serve para dar homoxeneidade e congruencia ao emprego da nosa lingua por parte da Administración e non fai nin máis nin menos que dar cumprimento a unha lei de amplio consenso e que hoxe está fora de calquera tipo de debate. Non se me ocorre mellor forma de celebrar o 40 aniversario do noso Estatuto de Autonomía que a contribución deste Concello a darlle cumprimento, como lle damos tamén á Lei de Normalización Lingüística do ano 1983 e mesmo tamén á Constitución Española do ano 1978, que xa recolle a cooficialidade da nosa lingua. Porque se hoxe é posible que estemos a falar dunha lei aprobada polo Parlamento de Galicia, dunha ordenanza que pode aprobar este Concello, é sustancialmente porque temos un marco normativo que alberga o mellor período da historia contemporánea de España e de Galicia. E, polo tanto, ese marco normativo que, sendo millorable, nos permiteu os mellores momentos en canto á xustiza social, á economía e á convivencia. E iso non se debe de esquecer nunca, porque as cousas non choven do ceo sin máis. Forman parte de conquistas colectivas que llas debemos a moitas xeracións e que contribuímos de algún xeito a forxar un marco onde esa convivencia e esa promoción da lingua vaya a máis e sexa millor. Hoxe é posible, gracias a unha Constitución e gracias a un Estatuto de Autonomía, que teñamos a posibilidade de seguir aprobando normas, de seguir tomando decisións e de seguir promovendo a nosa lingua e a nosa cultura. Creo que iso nos debería de incluir a todos e non debería de deixar fora a ninguén. Mais alá das lexítimas posicións políticas, máis alá das lexítimas diferencias, porque é moito máis o que nos une que o que nos diferencia. Iso é o que levamos defendendo os socialistas dende fai moitos anos, concretamente con 142 anos de historia que ten o noso partido, sendo decisivos para que houvese Constitución española, participando na elaboración do Estatuto de Autonomía e aprobando, e facendo tamén posible, no ano 88, sendo presidente da Xunta, Fernando González Laxe, que houvese unha lei en Galicia que promovese o galego nas entidades locais. Creo que honramos hoxe ben o Estatuto de Autonomía si damos un impulso á convivencia e damos un impulso ao galego dentro do Concello da Coruña. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos a quenda de intervencións. Señora Faraldo, ten a palabra en primeiro lugar. Bo día, señora alcaldesa, concelleiros e concelleiras, persoal do Concello, prensa autorizada e veciñanza presente por streaming.
Hoxe, especial mención aos traballadores e traballadoras da planta de Nostián que denuncian o abandono da planta e reclaman os seus dereitos, asunto que se plantexa continuamente pola oposición neste pleno. Tamén ao persoal da banca, que onte saliu ás rúas a denunciar os despedimentos en forma de ERE no BBVA, outra vez a banca e as súas piruetas. E, como non, o noso apoio ao colectivo da Policía Local que levan toda a semana reclamando a mellora das súas condicións laborais nas portas do Concello, asunto que se tratará hoxe neste pleno. Bueno, ven esta ordenanza a saldar unha bella conta. Sacaba outro día o BNG peito antepoñendo que é produto do seu pacto co goberno do PSOE. Fan ben, non serei eu quen lles cuestione nin a legitimidade nin a estrategia política. Pero 38 anos despois da Lei da Normalización Lingüística de 1983, 32 anos despois da Lei do Uso de Galego nas Administracións Locais de 1988 e co Estatuto da Autonomía na man e traspasar todos os grupos políticos deste pleno polo goberno, xa sexa en solitario ou en coalición, trátase hoxe, como xa dixen, de saldar unha débeda coa lingua. A Coruña, como se acaba de suliñar, é a única das grandes cidades de Galicia e dos poucos concellos galegos que aínda non conta cunha ordenanza sobre o uso do noso idioma como vehículo oficial no Concello. Incluso a Diputación Provincial foi quen de, por unanimidade, aprobar esta ordenanza no seu seo. En canto á ordenanza que aquí nos atinxe, incorría o texto previo en erros destacados, tanto no informe da Secretaría Xeral do Pleno como no informe xurídico da Asesoría Xurídica Municipal. Erros, en moitos casos subsanados polas alegacións, ata 6 acreditadas, seguindo o informe da Universidade da Coruña ou rexeitándoas en base a ese mismo informe, tamén suscrito polo Coordinador Xeral Municipal. Alegacións que, además, viñeron a mellorar o texto orixinal. Un aspecto esencial, xa destacado polo portavoz do PSOE, correxido é a incorporación dun Consello Local da Lingua ante a carencia dunha comisión político-técnica. Bueno, os pasos dados fannos chegar ata aquí coa posibilidade hoxe de aprobar esta ordenanza. Pero un escollo importante no procedimento do que adoecía para a súa aprobación é a falta de participación cidadá a través da consulta pública previa exixible segundo a Lei de Procedimento Administrativo no seu artículo 133, o cual ben é certo podería ser motivo, segundo o informe do propio secretario xeral do Pleno, de nulidade de norma aprobada, agás que se ampare nalgunhas das causas de excepción, non supoñer un impacto económico significativo na actividade económica, non impoñer obligacións relevantes aos destinatarios ou regular aspectos parciais dunha materia. Confiamos que así sexa. Neste sentido, entendendo pola nosa parte que é máis lesivo neste momento non aprobar a ordenanza da normalización e uso do galego no Concello, sometido ademais este criterio para a súa valoración e aprobación a Podemos Coruña, decidimos que hoxe eu vou votar a favor. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. En primeiro lugar, quixera saudar os membros e compañeros e compañeiras da corporación, o persoal municipal, o persoal dos medios de comunicación e tamén o público que segue esta sesión plenaria. Hoxe, como dixen tamén na aprobación inicial, é un día emocionante. Co acto de aprobación definitiva desta ordenanza reguladora do uso do galego no Concello da Coruña, corriximos un déficit histórico desta administración co galego. Reiteramos o noso agradecemento ás coruñesas e os coruñeses que manteñen vivo o noso idioma todos os días do ano. O recoñecemento a Domingos Merino por retornar o galego ao Salón de Plenos. A primeira concelleira de Normalización Lingüística nun goberno municipal, Ermitas Valencia Romar, que tentou con todas as súas forzas aprobar unha ordenanza de uso do galego no Concello da Coruña, malia todas as trabas que puido atopar polo camiño. O noso recoñecemento ao persoal que dun ou doutro xeito ten participado nos traballos do Servizo de Normalización Lingüística. O goberno municipal anterior que tamén encargou a este servizo a elaboración dun texto de ordenanza que nunca chegou
a traerse a pleno. Pero se hoxe estamos aquí diante deste punto da orde do día, é pola insistencia do Bloque Nacionalista Galego, a insistencia en que a aprobación da ordenanza do galego fose un dos puntos do acordo de investidura entre o Grupo Municipal Socialista e o BNG. E mesmo como non víamos avances, insistimos no Salón de Plenos en máis dunha ocasión que este asunto estaba pendente de cumprirse, como por certo facemos con moitos outros asuntos que están no acordo de mandato. Mais hoxe, coa aprobación definitiva desta ordenanza, só comeza un camiño importantísimo, pero hai que facelo andando. Hai que pasar do texto ao feito. Compre informar do contido da ordenanza a todos os servizos, o funcionariado, a Emalsa, a Emusa, a Fundación Emalsa, o Consorcio para a Promoción da Música, o Consorcio de Turismo, as empresas que prestan servizos públicos e o seu persoal, as empresas que provén o Concello, etc., etc. Temos que ser quen de reforzar o servizo de normalización lingüística, poñer en marcha campañas para fomentar o emprego do galego entre a mocidade, entre as persoas que veñen vivir á nosa cidade, mais que non son galegas. Continuar a aumentar o programa do apego, fomentar o galego nas redes, sacar axudas para aquelas empresas que empregan o galego para promocionar ense e así fomentar que outras tamén o fagan. Cumprir o Goberno coa súa obriga de falar en galego durante o seu labor de representación, formar o funcionariado e o persoal que traballa nos servizos públicos. As administracións, como dicía tamén o voceiro do Goberno municipal, deben responder á súa obriga de protexer e fomentar o uso do galego. E á vista dos datos, algo está a fallar. Recentemente, o Consello de Europa volveu publicar un informe da situación do galego no que insta a Xunta de Galiza a eliminar as limitacións no ensino en todos os niveis educativos e alerta de que o coñecemento xeral do galego parece diminuir e pon o foco tamén na necesidade de asegurar o uso do galego nos procedementos xudiciais a petición dunha das partes. Fica claro, pois, o papel máis que preciso das administracións públicas recoñecido e asignado polas diferentes leis que protexen e amparan a nosa lingua. Da outra volta dos dereitos lingüísticos están as obrigas das administracións e non só das administracións para facer cumprir ese noso dereito a usar o galego. E no que ten a ver coas alegacións que se presentaron á ordenanza, coidamos que as alegacións do Partido Popular de algún xeito pretenden descafeinar a ordenanza, poñendo a continuación do recoñecemento do dereito do uso do galego o dereito a empregar a lingua castelá, nunha ordenanza de uso do galego no Concello da Coruña. Como se o recoñecer o dereito ao uso do galego nunha norma tivésemos que pedir desculpas a continuación e aclararlle aos castelán falantes que tamén poden empregar o castelán. Concordamos, obviamente, en que se rexeitasen este tipo de alegacións como aquelas que están pensadas e escritas sobre unha falsísima premisa de que o español en Galiza vive discriminado. Que recoñecer que a lingua galega é unha lingua plena, oficial e que as súas falantes somos persoas con dereitos lingüísticos que se deben cumprir implica que non se vayan cumprir dos castelán falantes, o cal volve ser unha premisa falsísima. Concordamos con que se propoñan corrixir os erros materiais, tal e como dixemos no pleno de aprobación inicial, e tamén discrepamos nalgúnas cuestións que se aceptan, mas entendemos que en pro de que a ordenanza poida saír cos máximos apoios posíveis, o Goberno decidise aceptar a alegación, por exemplo, do Consello Local da Lingua, que nos entendemos que a lingua ten que ser unha cuestión transversal e, polo tanto, debía de estar no Consello Social Municipal, pero esta discrepancia de fondo e de forma non vai facer que nos apartemos da votación favorável a esta aprobación definitiva. Grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Moi bo día a todos e a todas, concelleiros e concelleiras da Corporación, traballadores e traballadoras da Información, persoal municipal,
veciños e veciñas que nos seguen a través do streaming. Querería, antes de comezar, enviar un saúdo e todo o noso apoio aos 3 colectivos que se están a manifestar agora a porta deste Concello, as persoas afectadas polo antes chamado ofimático en Elviña, policías municipais e traballadores e traballadoras de Nostián, e desexo, en nome do noso grupo, que non se lle aplique o criterio empregado esta semana polo Goberno Municipal para deslegitimar a masiva manifestación en defensa do Porto, porque iso significará que se miden ao peso as súas demandas e que non serán atendidas. Como dicía o portavoz do Goberno, o 4 de febreiro aprobamos inicialmente neste pleno esta ordenanza de uso do galego. Transcorreron 4 meses, creo que todos e todas lembramos aquela sesión. Nos, aquel día, denunciamos o atropelo na tramitación, as debilidades da propia ordenanza, os erros materiais, as dúbidas xurídicas, e aínda así votamos a favor. Aínda así votamos a favor, mesmo a pesar de que se rexeitaran as nosas emendas que pretendían mellorar o texto. Hoxe, esa ordenanza volve a este pleno precisamente para resolver as alegacións presentadas, entre elas as que presentou este grupo, e volve, desde o noso punto de vista, con luces e sombras. Hai un certo propósito de emenda, hai unha certa reconsideración das posicións do Goberno Municipal a este respecto e a respecto das propostas que nos trasladamos daquela, pero non en todas. Celebramos, empezo por aquelo do reforzo positivo, empezo polas boas noticias, celebramos que se tivesen en consideración cuestións menores que, como recoñecen os informes, melloran a técnica normativa, que clarifican algúns conceptos, que reducen a ambigüidade que había nalgúnas das pasaxes do texto orixinal e que se incorpore o persoal directivo ás obrigas desta ordenanza. Celebramos especialmente que se acepte a creación do Consello Local da Lingua, non só porque resolve os problemas de encaixe legal que tiña de encaixe normativo, como sinalara o secretario, que tiña a proposta orixinal, sino porque ademais converte unha mera comisión de seguimento nun órgano máis amplo, onde se incorpora a sociedade civil, non só aos grupos municipais, persoal técnico, persoal municipal, etc., co cal se dota a política de normalización lingüística dun órgano de participación e deliberación cívica e política que creemos que é necesario en todos os ámbitos das políticas públicas, pero moi nomeadamente naqueles tan sensibles como é este caso. Celebramos tamén que se incorporen as achegas que fixemos para reforzar, en xeral, os mecanismos de debate político e cívico e os chamados ao consenso na elaboración do Plan de Normalización Lingüística, e até aí, de momento, as boas noticias. Creo que o Goberno Municipal debería reconsiderar, e hoxe ten a última oportunidade para facelo, algunhas das negativas a considerar propostas da Marea Atlántica, singularmente dúas, diría. Unha é o que ten que ver coa vixencia do Plan de Normalización Lingüística. No texto, na proposta do Goberno, se propón que ese Plan de Normalización Lingüística naza e morra con cada Goberno Municipal. Eso ten dous problemas. O primeiro, de falta de estabilidade para un plan de normalización lingüística que necesita proxectarse máis alá, se me permiten, a expresión da vida útil dun goberno municipal. E ten un segundo problema, que quen coñeza o funcionamento dunha administración ou desta administración, pero en xeral das administracións, sabe que un goberno, sexa novo ou non, ten un tempo de quecemento de motores ao comezo do mandato. Si se demora, poñamos, un ano ou ano e medio a aprobación dese plan e morre co final do mandato, estamos falando de que os plans de normalización lingüística terían unha vida de 2 anos e medio. Ese non é o horizonte que precisan as políticas de normalización. A segunda que pensamos que se debe reconsiderar é aquela que propoñía un compromiso para este pleno dunha dotación mínima orzamentaria cada ano para o Servizo de Normalización Lingüística. Así que, como última oportunidade, porque hoxe aprobamos de maneira definitiva, porque se vai aprobar, porque a Marea Atlántica volve a garantir a súa aprobación co seu voto favorable, é a última oportunidade para reconsiderar estas cuestións. Hai outras que se rexeitan e que, de alguma maneira, damos por perdidas. É unha mágoa porque os propios informes sinalan que son cuestións de oportunidade política, non hai razóns xurídicas para rexeitalas. Refírome ao compromiso de reservar unha parte do orzamento dedicado á publicidade institucional para os medios exclusivamente en galego. Por suposto que é unha cuestión que é obxecto desta ordenanza, non deixa de ser unha política de promoción do galego.
Lamentamos que persistan certos problemas, un certo atropelo na tramitación, como pasou coa aprobación inicial, pois novamente no prazo de 4 ou 5 días previos ao ditame da comisión, informes, contrainformes, correccións de erros, rectificacións. De feito, teño a sensación de que os xuristas da Universidade da Coruña contratados para apoiar o ditame das alegacións non ditaminaron o texto que hoxe votamos. De feito, din que faltan artigos que non sinalábamos nas nosas alegacións que están na ordenanza que hoxe imos votar, e é unha mágoa, non? E, por último, e xa remato esta intervención inicial, se mantén, porque xa tiña mal remedio, o gran problema e a gran debilidade desta ordenanza, que é a omisión da consulta previa preceptiva que establece a Lei 39/2015 de procedimento administrativo común. Pensamos que é un erro grave, é innecesario, só pode obedecer ás presas, é cuestionar un trámite de participación cidadá dunha nova norma. Hai unha advertencia moi seria da Secretaría Xeral do Pleno de que iso pode facer desta norma unha norma nula de pleno dereito. Con nós, coa Marea Atlántica, poderán contar sempre para desafiar leis inxustas, pero non para desafiar aquelo que non ten por que ser desafiado, como é unha garantía de calidade democrática, participación cidadá no debate e na aprobación dunha norma. E con isto sí que remato, sí que quero deixar claro que conste en acta que si alguén ten a mala idea de cuestionar esta norma no ámbito xudicial, a responsabilidade, en caso de que haxa problemas, será de quen decidiu traer esta norma ao pleno sen ese trámite de consulta previa. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Sí, muy buenos días a todos. Hace 4 meses, el 4 de febrero, trajeron a pleno la aprobación inicial de la ordenanza del gallego, sin negociar, solamente con el BNG, y saltándose el preceptivo trámite de exposición pública, porque era muy urgente aprobarla para enmendar un error histórico de 32 años. Sabían cuando se aprobó inicialmente que estaba mal hasta el plazo de entrada en vigor, algo tan llamativo y con tantos informes que se lo decían, pero era tan urgente, después de tantos años, que no les importó hacer las cosas mal y sin consenso. Ya se subsanará en el plazo de alegaciones, decía el señor Laje. Este es el camino que parece que quieren seguir. Como era tan urgente, después de 32 años, que no se podía esperar unos días para consensuarla y corregirla, como les pidió nuestro grupo con una enmienda, para adaptarla a la legalidad vigente, siguiendo el criterio de la Asesoría Jurídica Municipal y del Secretario General del Pleno y de la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia de febrero de 2016, que ratificó el Tribunal Supremo en 2019, pues siguieron adelante procediendo a su aprobación inicial. Nos abstuvimos anunciando alegaciones. Como era tan urgente aprobar la ordenanza después de 32 años de un error histórico, tardaron un mes en publicarla en el Boletín Oficial de la provincia, el 4 de marzo. Presentamos alegaciones basándonos exclusivamente en los informes de la Asesoría Jurídica Municipal y del Secretario General del Pleno, sin etiquetas, solo con criterios jurídicos, no políticos ni de oportunidad. Sus informes son así. Ambos son técnicos, cualificados y con formación jurídica más que acreditada. No hacía falta contratar ningún informe más previo pago. Decidieron desestimar la práctica totalidad de nuestras alegaciones basándose en un informe que contrataron a la universidad, que no nos han dicho cuánto costó, le podía preguntarlo al señor Laje. Dice que estiman algunas de nuestras alegaciones. Estiman sustituir la palabra provincia por ciudad, porque es un error material. Obviamente, la ordenanza del ayuntamiento es de aplicación a la ciudad y no a la provincia. Tan revisada estaba la ordenanza cuando se aprobó inicialmente, y a pesar de que esto ya lo advertía el secretario. Estiman el plazo de entrada en vigor de la ordenanza, porque dicen ahora que obliga la ley, clarísimo, el artículo 72 de la Ley de Bases de Régimen Local, cuando dice que las ordenanzas entran en vigor a los 15 días de su publicación en el Boletín Oficial de la provincia. Ya lo advertía la asesoría jurídica y también el secretario, pues hasta ante algo tan evidente utilizaron y contrataron el informe a la universidad para inicialmente aprobar su entrada en vigor al día siguiente de su aprobación. Ahora rectifican.
El resto de nuestras alegaciones las desestiman con criterios políticos y en contra de los informes jurídicos preceptivos. Pero como es preceptivo con carácter previo a la aprobación por el Pleno, no les quedó más remedio que solicitar un nuevo informe para traer hoy a este Pleno, que se apruebe hoy, el informe del Secretario General del Pleno, que es contundente, como ya era el anterior, y en el que, lógicamente, se ratifica. La ley exige el informe del secretario por algo. Lo que no exige es un informe que se contrate a la universidad. Para que no quede ninguna duda de por qué vamos a votar en contra, paso a leer algunas conclusiones del informe del secretario. Se considera jurídicamente relevante, tal y como se señaló en el informe anterior, que se sigan los criterios que fueron establecidos por la sentencia del TSJ de 2 de febrero de 2016, que anuló parcialmente determinados extremos de la ordenanza del uso de gallego en la Administración Municipal de Lugo y sobre el que recayó sentencia del Tribunal Supremo en febrero de 2019, toda vez que el Tribunal Supremo ratificó íntegramente la misma y declaró no haber lugar a recurso de casación. Por razones de seguridad jurídica más elemental, dice el secretario, los extremos que fueron declarados por la sentencia referida como anulados no deben figurar en el texto de la ordenanza. Eso es lo que decimos en nuestras alegaciones. Se mantiene por este órgano, lo he informado ya para su aprobación, nada relevante tal. Bueno, dice que obviamente había que someterla a exposición previa y que puede dar lugar a generar nulidad de la norma. Bueno, pues que este trámite no se puede subsanar en el periodo de alegaciones, algo que era tan evidente y que ya dijimos todos con anterioridad, hasta los grupos que la van a votar a favor, pero bueno, insisten. Con este informe jurídico y con los informes anteriores jurídicos también, de los que prescinden totalmente, optando por criterios políticos que no se adaptan a la legalidad, incluso vulnerando en algunos aspectos la Constitución y el criterio del Tribunal Superior de Justicia y del Tribunal Supremo, con advertencia que se puede ser nula de pleno derecho, de que vulneran la libre concurrencia en los procesos de contratación, con tantas carencias y deficiencias, deciden someter a pleno la aprobación definitiva del texto. No puede decir el señor Laje, como ya ha dicho con anterioridad, que he votado a favor, solo he sido yo, mi compañero Roberto Rodríguez no estaba en 2017, a favor en la Diputación de una ordenanza similar. Similar sí, no exacta, porque ni existían informes jurídicos tan contundentes en contra ni de la asesoría jurídica ni de la Secretaría General. Y además hay una sentencia posterior del Tribunal Supremo. Es verdad que al Tribunal Supremo ustedes le hacen caso según cuándo y cómo. Que quede claro que no estamos en contra de la tramitación de una ordenanza para el uso de gallego y, por supuesto, de fomentar el uso del gallego, como ya se viene haciendo, pero que se haga bien y que no se salte la ley, que no se vulneren los derechos de los ciudadanos y que se cumpla la normativa. Anunciamos, por todos estos motivos, nuestro voto en contra. Nos habría gustado, señor Laje, celebrar el 40 aniversario del Estatuto de Galicia aprobando una ordenanza legal, pero esta, lamentablemente, no lo es. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Polo Grupo Socialista, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, agradecerlle á señora Faraldo, como non pode ser de outro xeito, a súa posición favorable. Creo que é importante o paso que damos hoxe aquí e creo que é positivo que todos os grupos que queiran participar desta norma pois o fagan a pesar das reservas ou daquelas cuestións que consideren millorable. Quero determe, señora Beira, no recoñecemento expreso, porque creo que así debe de ser, o impulso e o traballo que a súa formación política ven facendo en pro de que exista unha ordenanza de uso do galego. Creo que hai que ser xustos, hai que ser capaces de recoñecer o traballo que fan os diferentes grupos políticos e, no seu caso, ademais, se non se fixera, pois se estaría cometendo unha injustiza. Podemos non coincidir en todos, podemos incluso non coincidir sempre na concepción que se teña da lingua ou incluso
de como operar con respecto á promoción da lingua, porque é certo que algunhas veces existen discrepancias, pero hai moitas máis cousas que nos unen, e nos unen sobre todo a defensa do que é a lingua propia de Galicia e, polo tanto, da normalización, sin máis, da normalización. Chegado a este punto, tamén quero poñer en valor, e permítame que o faga, o impulso que lle ten dado a nosa alcaldesa Inés Rei a esta norma, porque estamos diante de acordos de mandato, temos un acordo co Bloque Nacionalista Galego, é certo, e a metade de mandato estamos efectivizando un acordo e intentando, ademais, que sexa inclusivo, non? Creo que é importante. Vostede dixo que houve concelleiros e concelleiras que intentaron facer moitas cousas aquí. Estou seguro que sí, que todos os que nos precederon o intentaron. Pero eu creo que hoxe damos un paso máis alá e sin que sea necesario colgarse ningún tipo de medalla, porque creo que imos con algo que debía de estar resolto no século XX e se vai a resolver no XXI, pois imos a cumprir algo que non é ni máis ni menos que un deber que temos, non unha obriga e, ademais, un compromiso. Creo que é importante, non fixe ninguna referencia no seu momento ao BNG e quero facela neste punto. Pero tamén quero falar das incorporacións que fixo a Marea Atlántica. Creo que se tomaron en conta unha boa parte das aportacións feitas. Igual que cando discrepamos, o digo con absoluta vehemencia, tamén teño que recoñecer aquí o espírito constructivo que ten tido o Grupo Municipal da Marea nesta fase. Fomos capaces de ver que esas aportacións e creo que cando se incorporan máis da metade das propostas que ten achegado a Marea, pois milloramos a norma, incluso temos en conta pois a posibilidade de incorporar algunha proposta máis das que figuran nas alegacións, sabendo que todo é millorable e sabendo que cada quen o faría doutro xeito. Incluso, seguramente, nós, se volvéramos a comenzar o trámite, o mellor o facíamos doutro xeito. En calquera caso, non debemos de quedarnos nas cuestións formais, por moi relevantes que sexan, que o son, e non lle quero restar trascendencia, pero sí quero quedarme co relevante, que é a oportunidade que temos hoxe todos de levar adiante unha actuación necesaria e que estaba pendente. Por iso, vivo con certa tristura que o Grupo Municipal do Partido Popular pois non, que decida non formar parte do acordo e, polo tanto, dende o meu punto de vista, que cometa un erro histórico. É dicir, o Partido Popular diría que no 99% das institucións nos que se ten tratado este tema no conxunto de Galicia ten votado a favor, incluso 2 dos concelleiros que forman parte do Grupo Municipal do Partido Popular, dos 9, un só, pois, si só foi a señora Gallego, perdóneme, señor Rodríguez, fíxese que non o quería esculpar para que non quedara dúbida, pero, señora Gallego, vostede votou a favor desta mesma norma na Diputación Provincial da Coruña. E aquí, non sei se por unha cuestión de coyuntura ou porque creen que poden rascar 4 votos, desde logo que non se sostén que aleguen cuestións de carácter formal ou administrativo, porque todo iso, sendo correxible, ten pouco que ver co fondo. É dicir, a cuestión é se están de acordo ou non. Cando vostede votou na Diputación Provincial da Coruña estivo a favor, aquí hoxe non o está. Non hai grandes diferencias e a verdade é que, remato, señora alcaldesa, me gustaría que o pensaran, que lle deran unha volta. Creo que van a cometer un erro histórico quedando ao marxe dun acordo no que deberían de estar todos os grupos. Creo que é unha boa oportunidade para que fagan unha reflexión sobre a forma que teñen de operar con respecto á lingua e á promoción da lingua. Nada máis e moitas gracias.
Moitas grazas, señor Laje. Última quenda de 3 minutos. Señora Faraldo. Bueno, pois, exposto o sentido do meu voto na primeira intervención, que vai a ser o mesmo tras escoitar con atención as intervencións do resto dos grupos municipais, pois con todas as debilidades que esta ordenanza ten e que foron desgranadas ao longo desas intervencións, pois, insisto, entendendo moito máis lesivo rexeitar a ordenanza de uso e normalización do galego no Concello, pois só vou usar este segundo tempo para confirmar que votarei que sí a esta ordenanza. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Señora Beira, polo BNG. Grazas, señora alcaldesa. Pois comezo por ese recoñecemento que facía tamén o señor Laje do goberno local actual, porque evidentemente sen a capacidade que ten un goberno de impulsar e traer a pleno a ordenanza, esta ordenanza non estaría aquí. Evidentemente, ese recoñecemento tamén o teñen por parte do Bloque Nacionalista Galego. Un par de puntualizacións sobre as cuestións que se teñen comentado a respecto do proceso. Se ben nos hai cuestións do proceso pois que non compartimos ou que non teríamos feito, como, por exemplo, que tivese que pasar un mes para que se publicase no BOP a propia ordenanza, o certo é que a cuestión do trámite de información pública contestan os propios xuristas da Universidade da Coruña e din que, como esta norma non regula dereitos ex novo, e tamén o di o coordinador, por certo, o coordinador do goberno municipal, como non regula dereitos ex novo, non é imprescindível ese trámite de información pública. E o dereito de participación da cidadanía, está garantido co trámite de exposición pública. Non estaría de máis ese trámite de información pública previo? Nos non dicimos que non, pero en todo caso, ningún dos grupos municipais que alega esta cuestión tampouco pediu en ningún momento que se retrotraese o proceso. Polo tanto, aí queda esa puntualización pola nosa banda. Señora Gallego, urxencia, sí, porque daba vergoña que a cidade da Coruña fose a única das cidades galegas que non tivese regulación sobre a normalización lingüística. E miren, vostedes teñen aprobado en distintos concellos, estando no goberno, ordenanzas, e que non sei que problema lle ve. Vostede, señora Gallego, votou a favor da ordenanza da Deputación da Coruña, que ten artigos exactamente iguais que a ordenanza de Lugo, unha vez que xa se pronunciara o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, aínda que a sentenza non fose firme e non se pronunciara o Supremo. Pero esa sentenza xa existía, polo tanto, vostede xa sabía das dúbidas xurídicas que agora se lle presentan. Polo tanto, esa é unha das cuestións tamén que quería puntualizar. E outra das cuestións que quería puntualizar é que esa sentenza non xera xurisprudencia, polo tanto, non ten por que, digamos, terse en conta neste caso. E a vostedes, no fondo, o que lles molesta é que se traia a propia ordenanza. Iso é o que lles molesta. E vostedes, moito Galicia, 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 na campaña, pero sen o galego. Sen o galego, que é a maior das creacións colectivas que ten Galiza. Así que xa me dirán vostedes se non é iso o que lles molesta. Porque aproban a iniciativa Xabarín e logo votan en contra de levantar as restriccións do galego no ensino. Así traballan vostedes coa lingua. E eu tamén os convido a modificar a súa postura sobre a lingua galega e a intentar, polo menos, apoiala para que non se perda, para que ese patrimonio tan importante do pobo galego non se perda, porque realmente os datos din o que din. Os datos son preocupantes e todas as administracións en conxunto, todas as organizacións políticas en conxunto, para que este patrimonio tan importante do pobo galego non se perda. Moitas grazas, señora Beira. Señor Martínez, pola Marea Atlántica. Sí, grazas, señora Rei. Sorpréndeme, señora Beira, porque que necesidade de asumir como propio un erro do goberno municipal no impulso desta ordenanza? Que necesidade de dicir en 2021 que a participación da cidadanía nos asuntos públicos
queda garantida con períodos de alegacións. Que necesidade, se non están vostedes no goberno? Que necesidade? Con apoiala, levantar a man, votar a favor, facer achegas en forma de emendas ou de alegacións, ou con reivindicar o papel de cada quen na ordenanza, eu penso que é suficiente. Preocúpame, francamente, ter que escoitar determinadas cuestións sobre a participación da cidadanía. Eu non sei, señora Gallego, se o que vayan votar hoxe en contra é un erro histórico, o único erro histórico, se é un erro máis histórico que outros erros históricos. Eu lamento que vayan votar en contra. Lamentei tamén a abstención na aprobación inicial, porque creo que con moi pouquiño, un pequeno esforzo, as condicións para que esta ordenanza saíse adiante por consenso se podían dar. Agora, como eu estou moi lonxe de ser militante do Partido Popular ou de meter a papeleta do Partido Popular nunha urna, preocúpame máis que do lado dos que imos votar a favor desta ordenanza se lle dean ao Partido Popular argumentos para disfrazar hoxe a súa negativa a votar esta ordenanza. E esa responsabilidade é do Goberno. Se esta ordenanza chegase ao Pleno co trámite de consulta previa debidamente cumprimentado, o Partido Popular hoxe non tería un argumento para disfrazar e sofisticar o seu voto en contra. Estaba escoitando antes o histórico de reivindicacións do papel de cada quen na defensa do galego ou digamos, nos antecedentes desta ordenanza. Eu agradezo as referencias ao Goberno da Marea Atlántica, que encabezaba Xulio Ferreiro, pero a verdade é que mesmo a historia dun partido que teña máis dun século e medio de historia palidece diante da historia da propia lingua, que é unha creación popular e que chega a nós grazas ao pobo que a usa. Así que todos e todas nós, individual ou colectivamente, somos miniaturas en comparación coa historia da lingua. Así que, fronte a esa historia e fronte a esa creación popular, eu diría humildade e simpatía, porque non hai ordenanza, nin esta, nin ningunha outra, que faga o que fai o uso e a simpatía por un idioma día a día nas institucións e fora das institucións. Non me quedou claro na intervención do portavoz do Goberno se se vai aceptar algunha outra das alegacións da Marea Atlántica. Agardo que sí e que nos lo aclare agora. Xa anticipei antes o voto a favor da Marea Atlántica. Non só ofrecemos os nosos votos para aprobar esta ordenanza, sino as nosas mans para facer os deberes que esta ordenanza abre. Porque hoxe, en realidade, hoxe, coa aprobación da ordenanza, só nos estamos a poñer deberes. Desexamos que isto non quede nunha mera declaración de intencións e que a partir de mañá ou do luns nos poñamos a traballar no desenvolvemento do regulamento do Consello Local da Lingua e no propio Plan de Normalización Lingüística, e aí a Marea Atlántica estará a disposición para sumar en favor do galego. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Vamos a votar en contra por motivos de legalidad, no por otro motivo. No se trata de si en la Diputación votó 1 o votó 2 a favor, porque eso es lo de menos. Es que el tema es que hasta en eso miente, señor Laje, y hasta en eso falla. En este momento, bueno, por cierto, la sentencia del Tribunal Supremo, no sé si dicta jurisprudencia, quien no dicta jurisprudencia es el BNG. Claro que hay que tener en cuenta una sentencia del Tribunal Supremo, que es de 2019, y unos informes jurídicos contundentes. Lo que es histórico, un error histórico en este momento, es que no haya Presco, que no haya una sola ayuda para hosteleros, para autónomos, para comerciantes, que no se negocien los convenios, que no haya presupuesto, que no haya inversiones, temas verdaderamente urgentes. Salgan a la calle y pregunten lo que les preocupa a los ciudadanos. Eso sí es una prioridad y no después de 32 años traer a pleno una ordenanza que no es legal.
En Galicia hay un bilingüismo cordial, nunca hubo problemas, en este ayuntamiento tampoco. Existe normativa desde hace muchos años y la ordenanza no puede ir en contra de esa normativa. Nos parece bien regular determinados aspectos con una ordenanza específica, pero no así. Se podía haber llegado a acuerdos. Tiene razón el señor Martínez, pero no porque hayan firmado un pacto de investidura con el BNG, que así lo ha dicho en la comisión el otro día el señor Jorquera. Ese es el motivo para saltarse a la torera los informes jurídicos que son contundentes y no interpretables. Nosotros, a la hora de votar, tenemos en cuenta esos informes y las advertencias del secretario de la Asesoría Jurídica, ambos de reconocido prestigio. Lo que no le voy a consentir, señor Laje, es que haga afirmaciones como las que hizo ayer en la comisión e insinuaciones que está haciendo hoy. El Partido Popular no cuestiona los símbolos ni la lengua, al contrario, es una riqueza que tenemos en Galicia. Cuestionamos la imposición, el sectarismo y, desde luego, una norma ilegal. Habló ayer de rescoldos del 4 de mayo. Hombre, el Partido Socialista del 4 de mayo. Dijo que vio pocas cosas tan graves como esta. Yo he visto unas cuantas del Partido Socialista en esta ciudad. No me voy a poner ahora a hablar de ellas, pero Conde de Fenosa, Someso, por ejemplo. Grave es la situación en la que se encuentran muchas familias que no parece que a ustedes les quite el sueño. Nos acusó de adoptar una posición drástica, de un corto recorrido, que yo le recomiendo que se lea los informes bien. Lo que no es de recibo es que para justificar su postura y un texto de muy dudosa legalidad contraten, con todos mis respetos por su labor docente y su trayectoria política, a 3 profesores de universidad. Le pido que nos diga cuánto les ha pagado, que no lo ha dicho, para elaborar un informe con criterios políticos, adaptado a su propuesta, para interpretarla a su conveniencia y en contra del informe de la Asesoría Jurídica y de la Secretaría General, que son estrictamente jurídicos. Casualmente, los 3 vinculados estrechamente al PSOE y al BNG. No es estigmatizar. Para mí sería un orgullo que ustedes me digan que yo soy del Partido Popular cuando salga de aquí. Un exministro del Partido Socialista, un exparlamentario del BNG y un exsecretario general del BNG en el asunto del bipartito. Hombre, yo, sinceramente, con el informe del secretario general del Pleno, totalmente aséptico y totalmente jurídico, o el de la asesoría jurídica, pues, ¿qué quiere que le diga que elegimos? Grave es que cuando les conviene le hagan caso al secretario, y en este caso no, como hicieron con las escuelas infantiles, con el reglamento, y que tampoco se lo hagan a la asesoría jurídica municipal. Y muy curiosa es la postura, tengo que decirlo, señora Martínez, de la exconcejala de Ciudadanos, que iba a recurrir el reglamento de las escuelas infantiles por imponer el gallego y que en campaña electoral llevaba la defensa del castellano por bandera. Como hemos cambiado, en definitiva, vamos a votar en contra porque esta ordenanza no garantiza la seguridad jurídica y vulnera el ordenamiento jurídico. Así lo manifiestan los informes jurídicos de manera contundente. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, 3 minutos para pechar o debate. Bueno, gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, creo que quedou ben definida o seu papel con respecto á lingua e con respecto á relevancia que ten para vostedes a lingua cando se puxo a falar de Someso e de non sei cantas cousas máis. Creo que é evidente que non lle preocupa absolutamente nada o respeto, pero sí considero que é un erro. Vostede que é secretaria xeral do Partido Popular na provincia da Coruña, non que os seus compañeiros en toda a provincia apoian unha ordenanza como esta, na que vostede tuvo que votar esta ordenanza na Diputación Provincial, pero aquí, porque consideran que poden captar 4 votos de dereita extrema, de persoas que negan a realidade galega, os nosos símbolos, a nosa cultura, a nosa lingua, por unha cuestión de regate corto e, sobre todo, porque son capaces de entender, non son capaces de entender que unha norma como esta non impón nada. Señora Gallego, o que é propio non se impón. O galego é a nosa lingua, a de todos, a súa tamén. A súa tamén. Polo tanto, non lle poden impoñer o que é seu. Deixen de comprar o argumentario que ven do barrio de Salamanca. Deixen de comprar ese argumentario. Aquí non se impón nada a ninguén, cada un fala no que lle peta. Pero a lingua propia de Galicia
Artigo 5 do Estatuto de Autonomía é o galego. E temos dúas linguas. E despois cada un fala no que quere. Pero os poderes públicos temos a obriga e o deber de defender, de promover e de facer uso do galego, señora Gallego. Temos esa obriga. E cando vostede fala de todo menos deso e se ampara en normas xurídicas, non sei que me quere decir con eso. Non sei que me quere decir con sinalando cara á presidencia. O que lle podo decir é que sí, é certo. A señora Rei, se se refire a señora Rei, é a nosa alcaldesa, a que con ela por primeira vez este Concello vai a ter unha ordenanza de uso do galego. E vostedes van a cometer o erro histórico de estar en contra. Pois non me gusta. Gustaríame máis que fóramos capaces de facelo entre todos. E creo que é un erro. E ao mellor ata os demais temos algo de culpa. Fíxese vostede. Non lle voto só a vostede. Ao mellor tamén é algo culpa miña. E ao mellor non fun capaz de convencela e de explicarlle. E de, pois, ao mellor sí. Pero creo que é tan importante, señora Gallego, que creo que non se pode amparar en cuestións moi formais cando foi capaz de votar a favor dunha normativa igual noutra institución. En fin, señor Martínez, vostede falaba das alegacións presentadas, o dixen ao comenzo, que estábamos valorando aceptar algunha proposta máis. É certo, das 51 presentadas xa aceptáramos 18 e despois deste debate entendemos que hai dúas propostas, unha que ten que ver coa vixencia do Plan de Normalización Lingüística. Eu, no seu momento, fun dos que participei na elaboración da Normalización Lingüística de Galicia e coincido, efectivamente, en que debe de ir máis alá de un mandato. Por lo tanto, aceptaremos a emenda relativa ao artigo 27 e tamén aquela que se refire ao artigo 22 para procurar destinar as políticas de normalización lingüística sempre que sexa posible como mínimo o 0,1 do orzamento anual, que na actualidade estamos no 0,05 para ser exactos, tendendo, na medida en que se poida, a trasladar iso con todas as actividades que se están facendo nos colexios, que remato, señora alcaldesa. Si despois deste debate aceptaríamos e incorporaríase ao ditamen facendo uso do que contempla o artigo 94 do ROF, incorporaríase ese dictame, pasaremos por escrito á Secretaría Xeral do Pleno do Concello estas dúas alegacións que se incorporarían ao dictame. E, polo tanto, aceptamos esa proposta e agradecerlle a Marea Atlántica, ao Bloque Nacionalista Galego e a señora Faraldo tamén que teñan participado e que teñan apoiado esta ordenanza e lamentar que o Partido Popular se quede fora deste acordo. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Grazas. Abstencións non hai. Queda aprobado. Asunto número 3, señor secretario. Asunto número 3, aprobación de recoñecementos extraxudiciais de obrigas para imputar o orzamento de 2021 prorrogado de 2020. Ten a palabra o voceiro do Goberno, señor Lajetuñas, e despois unha única quenda de 5 minutos por grupo. Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante dun expediente de recoñecementos extraxudiciais de obrigas. Esta aprobación do recoñecemento extraxudicial de obrigas refírese a exercicios anteriores e é para poder imputar o orzamento do ano 2021. Como saben todas e todos vostedes, os recoñecementos extraxudiciais de obrigas resérvanse para o pago de facturas de exercicios anteriores con cargo ao actual, fundamentalmente por non ter partida orzamentaria caída no ano de prestación do servizo. Trátase, neste caso, de 20 facturas por un total de 679.652 euros
que correspóndense na súa meirande parte, concretamente 652.000, con gastos para aboar o uso das tarxetas do transporte, as tarxetas sociais do transporte do ano 2020. Sustancialmente, porque é insuficiente a partida que quedou finalmente destinada nesa anualidade, non foi posible pagalo nesa anualidade, é algo bastante recurrente nos últimos anos. Non é a primeira vez que este Concello recurre a este tipo de pagamento para afrontar gastos de transporte, habida conta que o uso por parte dos cidadáns do transporte público non obedecen a un canon fixo e, polo tanto, é normal que existan pequenos desaxustes entre os fondos orzamentados e os finalmente executados. O resto das facturas, o xeto deste expediente, por unha cantidade, a verdade, que bastante reducida, correspóndense a gastos de desplazamento do ano 2018, gastos que, po pago tramitarase un expediente de recoñecemento extraxudicial no seu día, o expediente non se chegara a tramitar, parece ser que polas dúbidas procedimentais urdidas por diferentes interpretacións sobre a regulación de ditos recoñecementos, daquela chegárase a solicitar incluso un informe ao Consello Consultivo e logo da súa emisión traemos hoxe a pleno ditas facturas pendentes de pago. Completa o expediente algúns gastos de veterinarios levado a cabo esencialmente para o control das colonias felinas no municipio e boa parte das facturas por ditos gastos foron presentados, moitos deles foras do prazo de vigor dos convenios correspondentes, polo cal xeran reparos e deben de ser aboadas mediante un recoñecemento extraxudicial. Trátase de pagar un servizo que efectivamente foi prestado e, en todo caso, o Goberno está xa traballando para adaptar o modelo de prestación e minimizar no futuro o volumen dos reparos. Todas as facturas que traemos hoxe aquí están debidamente informadas e xustificadas polos servizos, polo que tan só resta a aprobación plenaria do recoñecemento para completar a súa tramitación e, polo tanto, evitar un enriquecemento ilícito por parte da Administración que en ningún caso podería ser. Nesta primeira exposición, nada máis que comentar e agardar o seu trámite ordinario. Moitas grazas. Señora Faraldo, o seu turno de 5 minutos. Presenta este asunto ao pleno a aprobación de recoñecementos extrajudiciales de obrigas para imputar eses gastos a un orzamento que non existe como tal, xa que é unha prórroga do orzamento do ano 20, porque non se foi quen de sacar un orzamento propio para este ano. A relación que se presenta e que ascende a máis de 600.000 euros, casi 700.000, é un recoñecemento directo de obrigas económicas a favor de terceiros que de boa fe prestaron un servizo acreditado documentalmente, coa conformidade do servicio prestado, a adecuación dos precios ao mercado, a explicación das razóns que motivaron tal actuación e os demais requisitos formais que obrigan ao Concello a asumir ese coste. En dita relación van dende pequenos gastos do anterior goberno ata veterinarias que prestaron os seus servizos basicamente no control de colonias felinas e facturas da compañía de tranvías polo uso de tarxetas sociais, que son os importes máis altos, e tamén a reparación dunha fachada. Sabendo que a aprobación dun recoñecemento extrajudicial de créditos ten que ser unha excepcionalidade que permita protexer a esos terceiros que de boa fe prestaron o servicio e que, noutro caso, veríanse afectados por un empobrecemento non compensable ocasionado non máis que pola mala práctica da propia Administración, pero tamén que a Lei de Contratos sanciona coa nulidade os contratos que teñen carencia ou insuficiencia de crédito, salvo nos supostos de urxencia, pois habría aquí unha forte indecisión para nós sobre a nosa postura, que, aínda que non sexa determinante, asumimos con responsabilidade. Mais a sabendas da posibilidade de afrontar gastos sin crédito adecuado ou insuficiente no seu momento, o que podería supoñer un incumprimento da norma e unha vulneración das obrigas orzamentarias. Calma un pouco ler o informe do interventor, no que adianta que a aprobación dun recoñecemento extrajudicial de créditos non supón emendar a omisión dos trámites legales, incluído o da necesaria fiscalización previa do gasto, que todo o máis podería ser obxecto de convalidación, senón que exclusivamente
supón asumir a obriga económica contraída. Así que, pola nosa parte, sin perxuicio de outras accións que se podan derivar desta decisión, imos a votar a favor. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual na primeira intervención, quero saudar en primeiro lugar os colectivos concentrados na praza, o público que está seguindo este pleno de xeito presencial ou a través de streaming, as traballadoras e traballadores do Concello, as traballadoras e traballadores de prensa e os membros da corporación. E, en particular, quero enviar un saúdo moi agarimoso ao meu adversario político e, sen embargo, amigo, Roberto Rodríguez. Tiña un colega que sempre que me veía decía «Home, compañeiro e, sen embargo, amigo», porque hai veces que non se dan as dúas condicións. Neste caso, adversario político e, sen embargo, amigo. Entrando en materia, estes días chegamos ao ecuador do mandato e todos os grupos aproveitamos para facer balanzo do que representaron estes 2 anos. Pero tamén chegamos ao ecuador do exercicio. Estamos a 3 do 6. Xa consumimos a mitade do ano 2021. Por iso creo que tamén é bo facer balanzo do que representaron estes 6 meses de exercicio. E creo que a todos os grupos, en materia de Facenda, o que nos gustaría que neste pleno se puidese aprobar o presco de 2021, ou a ampliación dos convenios, ou outras modificacións orzamentarias para facer fronte ás necesidades urxentes da cidade. Pero houbo que esperar até o día de onte a que se retomasen estes traballos e a única cuestión que se somete a aprobación en materia orzamentaria é o recoñecemento extrajudicial das obrigas. Non gosto de ser pesado, pero ao noso xuízo un exemplo do erro que supuxo a prórroga dos orzamentos e tamén da falta de eficacia na xestión do goberno municipal. En calquera caso, sí que quero facer unha reflexión. Entendemos que estas cuestións deberían de ter sido abordadas xa, pero non a costa da ordenanza do galego. Que eu saiba, aínda que nesta corporación tamén haxa varóns, somos capaces de facer 2 cousas a un tempo, e non creo que a ordenanza do galego teña que ser sempre sacrificada, sempre o galego o sacrificado a hora de establecer prioridades. Sería perfectamente compatible. Mais centrándonos no que agora nos ocupa. Hai quen fixo unha rolda de prensa para falar de que hoxe se ia aprobar o pago de facturas por aplicación da eutanasia a unha cabra e polas viaxes da Marea. Non teño por necia a señora Rosa Gallego, por moito de que en ocasións discrepemos radicalmente, unha persoa que me merece o máximo respeto, mas como ela sabe, hai un proverbio oriental que di que cando o sabio sinala a lúa co dedo, o necio queda mirando o dedo. Digo isto porque o importe total das obrigas incluídas neste expediente é de máis de 679.000 euros, dos cales 599,93 corresponden aos gastos de aloxamento e viaxes de membros do anterior goberno, porque son gastos de aloxamento e viaxes feitos en virtude da súa calidade de membros do goberno. Non son viaxes da Marea. A eutanasia practicada a cabra costou 180 euros dun total de algo máis de 18.000 correspondentes a servizos veterinarios. A liquidación da obra da reparación da fachada na coberta da Casa Paredes ascendeu a algo máis de 7.700 euros e máis de 653.000 euros corresponden a facturas da compañía de tranvías. Máis do 96% do gasto que se somete a aprobación é para a compañía de tranvías, non para a cabra e non para as viaxes. E isto suscita en nós 2 reflexións. A primeira, a importancia de orzamentar ben, de ter previsións de gastos realistas que eviten estes desaxustes. E a segunda, hai que repensar o modelo. Máxime cando a concesión da compañía de tranvías caduca en 2024. Parécenos irracional un modelo que provoca que canto máis persoas usuarias teña o transporte público, máis gasto lle reporta o Concello. Neste mesmo pleno teremos ocasión de debatir sobre modelos de xestión de servizos e equipamentos públicos tras a decisión do Goberno municipal de privatizar a xestión dos complexos deportivos do Castrillón e San Diego. Pero, ademais,
que haxa que recurrir ao recoñecemento extrajudicial de obrigas revela unha mala práctica. Supón unha quebra do principio da anualidade orzamentaria e é froito de adquirir compromisos de gasto por unha cuantía superior ao importe dos créditos autorizados ou para os que non existía consignación orzamentaria. Pero o recoñecemento extrajudicial das obrigas ten unha razón de ser: protexer os dereitos de terceiros que, actuando de boa fe, non teñen por que resultar prexudicados por unha mala praxe da Administración, e evitar ao Concello os prexuicios que poderían derivarse de recurriren os prexudicados á vía xudicial. Por estas dúas razóns, pese a todos estes matices que fixemos ao longo da intervención, non imos dificultar con o noso sentido de voto a aprobación deste expediente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, moi bons días a todos e a todas, aos compañeros e compañeras de corporación, funcionariado, medios de comunicación, cidadanía que nos vai seguindo polo streaming. Quero saudar tamén as persoas afectadas polo parque ofimático que siguen recibíndonos a porta do Concello pleno tras pleno, a plantilla de Nostián, a policía local tamén que quere falar co goberno, e sinalarse cara que empeza a haber problemas de interlocución entre o goberno municipal e a cidadanía organizada, que pode ter pois máis razón ou menos razón. Neste caso non só teñen razón, senón que están afectados, son persoas damnificadas por decisións municipais e que teñen todo o dereito a elevar as súas demandas, sexan por estas cuestións ou sexan polas cuestións que teñen que ver co futuro da cidade e o ámbito portuario. Sinceramente, pareceme un erro grande que non se lles conceda o valor que merecen, concretamente a cuestión portuaria, unha manifestación que lles pode parecer máis ou menos axeitada, pero que está avalada por 70, nada máis e nada menos, colectivos sociais da cidade. Chega o mes de xuño e, efectivamente, por fin ve un asunto de Facenda a este pleno despois de varias sesións ordinarias completamente valeiras de contido. Desgraciadamente, é o recoñecemento extrajudicial e non o presco ou un anexo de convenios, que sería realmente o que nos están pedindo dende a rúa. Chama a atención pois a tranquilidade co que o goberno municipal se está tomando pois a cuestión económica neste Concello, tendo en conta o escenario que temos aí fora, e é que efectivamente parece que as cifras do emprego e de afiliacións á Seguridade Social rompen unha tendencia absolutamente catastrófica, pero creo que a situación está moi lonxe de poder levarnos a esta tranquilidade ou a esta incluso compracencia. Falando do recoñecemento extrajudicial, as cabriolas informativas dos socios de goberno en Sabón nos informan de que, que o Concello tivo que eutanasiar a unha cabra, intúo que despois dun atropello, ou que no anterior mandato se gastaron 600 euros en gastos de viaxe. Os socios de goberno de Sabón nada din dos máis de 600.000 euros que o Concello, de alguma maneira, lle adebeda á compañía de tranvías por non atopar oco no orzamento de 2020. Compañía de tranvías que, por certo, debe estar encantada de que xa non atopen en María Pita quen defenda os intereses do público e procure un servizo eficiente para a cidadanía axustado a un prezo xusto. Seguimos agardando en que se apliquen as bonificacións pendentes no billete de autobús. As cabriolas informativas dos socios de goberno Sabón tampouco falan das clínicas veterinarias que levan moitos meses pedindo, por favor, que se lles adebedan servizos que estaban pendentes, e aproveito para chamar a atención de que, por favor, poñan algo de orde na tramitación dos convenios das colonias felinas, porque está o voluntariado adiantando diñeiros do seu bolsillo para poder desempeñar un servizo que en realidade lle correspondería ao Concello. En todo caso, teríamos felicitado efectivamente que a este pleno viñeran asuntos de interese para a cidadanía e concretamente de interese para a xente que está atravesando unha crise económica sen precedentes. Demandamos que se aceleren as xestións
do Presco é que se poña realmente os medios para que o Concello bote unha man ali onde se está precisando. Chegamos a xuno, acabamos de conocer a proposta do Goberno Municipal para o Plan de Reactivación Económica e, bueno, temos que lamentar que non sexa máis ambiciosa, que o Presco se reduza a metade, que haxa lagoas importantes en canto a necesidades básicas, a cuestión relativa á vivenda, a cuestión do fomento do emprego, dos dereitos sociais. Agora mesmo, como dicía ao principio, estamos moi lonxe de que a situación económica sexa optimista ou mesmo estable. Aí a responsabilidade das administracións públicas en poñer todos os medios necesarios para que isto se cape da mellor maneira posible. A Marea Atlántica vaise abster na votación deste asunto para non dificultar o recoñecemento extrajudicial e non promover un enriquecemento injusto que efectivamente podería rematar nos tribunais, pero entendemos que a responsabilidade é do Goberno Municipal e por eso neste caso non votaremos a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Señora Gallego, en seu turno. Sí, muchas gracias. Estamos a 3 de junio, seguimos sin plan de rescate, sin negociar convenios con las entidades, con anuncios a bombo y platillo de obras que pretende hacer el Gobierno municipal sin tener presupuesto para llevarlas a cabo y sin negociar inversiones. Todo esto porque la alcaldesa unilateralmente decidió no aprobar un presupuesto para 2021 y, a pesar de presumir de diálogo, no ha negociado nada todavía. Ni los grandes temas de ciudad ni los asuntos de menos trascendencia mediáticas, pero que son muy importantes para la vida de los coruñeses. Con estos mimbres traen a pleno asuntos sin trascendencia para mejorar la vida de los coruñeses. Las prioridades para este pleno son la aprobación de una ordenanza ilegal del uso del gallego y la de facturas de años anteriores. Para disimular traen un acuerdo, bueno, Coruña Ciudad Verde, y no el nuevo plan de rescate municipal para ayudar a autónomos y pymes en 2021 o una relación de los nuevos convenios con entidades sociales, deportivas, culturales, etc. Una ordenanza que es prioridad del BNG, con quien pretenden formar el gobierno bipartito el próximo mandato, por lo que se ve, porque es que están a partir un piñón. El señor Jorquera parece que debería integrarse, porque mire, señor Jorquera, yo no cuestiono que usted sea capaz de hacer dos cosas a la vez. Claro que sí, intégrese en el Gobierno y dedíquese a esta tarea. Lo que está claro es que, bueno, una ordenanza de la que ya hemos hablado y que tampoco voy ahora a decir nada más. Traen también como prioridad facturas irregulares, no carecían de presupuesto en el anterior mandato, incluyen el bonobús, viajes del anterior Gobierno municipal, si es verdad que el importe no es elevado, y hasta la eutanasia urgente de una cabra, 184 euros, si no es el importe, y no cuestionamos la urgencia de la eutanasia, no cuestionamos que fuera urgente, no entendemos muy bien qué es lo que pasó con la cabra, pero bueno, lo ponemos como ejemplo de prioridades, porque es más importante esto que aprobar un nuevo plan de rescate, que eso sí debería hacerse cuanto antes, porque los negocios van a cerrar definitivamente. La alcaldesa lleva 2 años viviendo de rentas, de fotos y anuncios, de viento favorable mediático, de haber duplicado el dinero en publicidad, de 4 años nefastos de la Marea y de que los 2 primeros años son los más cómodos de todo mandato, pero ni una mala palabra ni una buena acción. A Coruña sigue sin volver a ser una ciudad referente y polo de atracción como lo fue en los 4 años del Gobierno popular. De hecho, la alcaldesa ni siquiera fue a Fitur a defender y promocionar la imagen de nuestra ciudad, al contrario de lo que han hecho el resto de alcaldes de nuestras ciudades gallegas. Lo que tenemos los coruñeses ahora mismo, en estos 2 años, son más impuestos, 3 millones de euros más recaudados en 2020 con respecto a 2019. Más ocupas, pregúntele a los vecinos de Los Mayos, de La Falperra, de Visma, de Lagra, etc. Más inseguridad. Somos la ciudad más insegura de Galicia según datos oficiales. Más abandono de los barrios. Ni un solo equipamiento nuevo. El Remanso sigue en obras. El Castrillón, el Mercado de Monte Alto siguen igual que hace 6 años con los contratos licitados y alguno incluso firmado. Lo habíamos dejado y hasta la vidriera del Palacio de María Pita sigue empantanada.
más negocios cerrados, más de 1.200 locales vacíos en la ciudad, más enchufes, la Jefatura de Servicio de Seguridad Ciudadana y la de Interior, y menos diálogo, menos plazas de aparcamiento sin alternativa, menos presupuesto, no hay nuevo presupuesto en 2021, menos inversiones, 12 millones menos en el presupuesto prorrogado, y menos empleo, un aumento del paro de un 4,2%. Han sido 2 años muy cómodos en los que Inés Rey ha aprobado los temas de ciudad gracias a los votos del Grupo Popular. Le recuerdo al señor, que siempre lo dice, el señor Jorquera, que obviamente votará lo que estime conveniente, pero bueno, sus votos no bloquean, no son decisivos. Hemos votado a favor de muchos temas importantes para la ciudad por responsabilidad, priorizando los intereses de los ciudadanos, y lo hemos hecho a pesar de que la alcaldesa no ha dialogado con nosotros sobre ningún tema importante, que nos ha rechazado nuestra propuesta de ingresos cero, impuestos cero para autónomos y pymes justo antes de entrar en un pleno, que no ha admitido a trámite ni ha dejado votar nuestras enmiendas, que ha rechazado todas las alegaciones que hemos presentado y que nos pone traba a copias de expediente. Viven de las inversiones de la Xunta, de la gestión de Feijóo en temas como el nuevo CHUAC, la estación intermodal, el tren al puerto exterior, el desarrollo del puerto interior, etcétera, y de la buena voluntad de nuestro grupo, garantizando con nuestros votos la aprobación del convenio para el nuevo hospital, de la tramitación urbanística de la intermodal, del Presco de 2020 y de la práctica totalidad de los asuntos del Pleno importantes para la ciudad. Y si estamos preocupados por su inacción, estamos también muy preocupados porque, y hoy se ha puesto en evidencia, muchos nos tememos que el objetivo de Inés Rey es reeditar el bipartito con el BNG en el próximo mandato. Tan funesto recuerdo para los coruñeses, tanto a nivel municipal como autonómico. Nosotros seguimos con la mano tendida, con voluntad de llegar a acuerdos, con voluntad de diálogo. Seguiremos recorriendo los barrios, seguiremos transmitiendo sus necesidades, lo que realmente es importante para los coruñeses, insistiremos en rebajas fiscales y seguiremos presentando alegaciones, enmiendas y lo que haga falta para mejorar la vida de los coruñeses. En este asunto nos vamos a abstener. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, para pechar o debate. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, creo que se equivocou de ficha. Creo que colleu as fichas do debate, do balance dos 2 anos, non o do recoñecemento extrajudicial de obrigas que traemos hoxe aquí, porque parecía que estaba na roda de prensa, só lle faltou recordar aquela canción del bipartito, quer dizer, como el chiringuito, porque non sei moi ben a que ven isto. É dicir, queren acabar facendo ao señor Jorquera un referente. Bueno, xa temos unha referente, que é a señora alcaldesa, e agora vostede, bueno, pois, sígao encumbrando. Eu non sei se iso lle parecerá moi ben ao seu partido, pero eu creo que por aí, en fin, eu non lle vou a deixar. Non a vou a confundir. Vostede continúe por aí. Paréceme ben que, ademais, recoñezan deste xeito o liderazgo da nosa alcaldesa e que sean conscientes de que vai a seguir gobernando o Concello da Coruña. Non está mal a súa intervención, señora Gallego, non está mal. A verdade é que non está nada mal. Señora Faraldo, agradecerlle o seu posicionamento, como non pode ser de outro xeito. A señora García, entendo que vostede, lóxicamente, defende os seus postulados e ten o seu posicionamento. Agradecerlle que a súa posición non sea de obstrucción, ou igual que manifestaba a señora Gallego, é dicir, facilitando que este punto da orde do día poida tramitarse e sair adiante. Si quero deixar constancia que dende a Consellería de Medio Ambiente traballan poñendo ademais en orden a situación das colonias felinas. As entidades teñen que presentar unha serie de documentación e cando iso se fai e a documentación está correcta, pois tramítase con celeridade e se non se lle axuda ás entidades a que podan presentar correctamente a documentación. Digo por aclaralo e para que non quede ningunha dúbida. Tamén, fixo unha mención que eu non quero deixar pasar, non por darlle máis relevancia da que ten. Neste goberno e neste Concello si hai quen está na defensa dos intereses públicos cando se fala do transporte e, desde logo, o fago hoxe e o farei sempre porque esa é unha máxima
deste goberno. Faino dende o propio Concelleiro de Mobilidade, a quen lle está falando como voceiro, e o fai a propia alcaldesa. É dicir, o conxunto do goberno defende o interese público da cidade, sexa no referido ao transporte ou sexa a calquera outro asunto, co cal, a ver, señora García, creo que poden ter unha visión diferente e incluso ser críticos, pero creo que hai cuestións que non se deben de deixar pasar. Señora Gallego, vostede fíxese o subconsciente, ou non subconsciente, como lle supera nestas situacións, dice, a ordenanza del gallego é un asunto sin trascendencia. Dixo vostede, si eu non suelo ver os vídeos, nin o que despois di un e tal, porque, bueno, que xa me parece a leche estar aquí cun debate moi prolongado, pero a ordenanza do galego podelle parecer mellor ou peor, pero un asunto sin trascendencia non me parece que sexa o calificativo máis axeitado. Estamos diante dun asunto onde vostedes aproveitan para facer o balance que consideran. Eu recórdolle, señora Gallego, cando vostede comenzaba este mandato intervindo nas cuestións económicas, daquela había outra voceira, que era a señora Mato, e vostede incidía no PMP, decía que isto que era todo un desastre, e tal, e non volveu a falar do PMP. Deixou de falar do PMP. Levamos 16 meses, dende decembro do ano 19, fíxese o tempo que nos levou, 4 meses, para ser exactos, no que estamos por debaixo dos 30 días no período medio de pago a proveedores, é dicir, a esos autónomos, empresas, persoas que traballan en definitiva prestando servicios para este Concello, que cobran en tempo e forma. Concretamente, o PMP do mes de abril foi de 20 días. De vez en cando, señora Gallego, o catastrofismo ao que vostede alude nas súas intervencións, pois ao mellor ten un pouco máis de credibilidade se é capaz de recoñecer que facemos algunhas cousas ben. Xa sei que vostede dirá que as que facemos ben xa nos encargamos nós de contalas, pero bueno, non sei, vostedes preocupanlle moito, a mí non me preocupa nada, falan sempre dos periódicos e das noticias, e vostedes sempre están preocupados dos titulares, e o importante son os feitos, ao final, é dicir, tampouco hai que darlle tanta relevancia a esas cuestións. Trátase de que o Concello funcione, señora Gallego, e sabe que hai vontade, eu creo que por prudencia, por discreción, porque non sempre é posible chegar a acordos, se leva intentando bastante tempo con algúns grupos avanzar para poder poñer inversión sobre a mesa, para poder sacar o Presco adiante e para aprobar os convenios. Creo que estamos na boa dirección e eu, intentando preservar ese espacio de diálogo, vou a seguir sendo prudente, pero sí podo decir hoxe aquí que neste mes teremos unha proposta para sacar os convenios adiante. Neste mes agardo que esa proposta para sacar os convenios adiante permita que todos e todas podamos votar a favor desa proposta, a favor desos convenios, e que entre todos o paso decisivo que demos onte na Comisión de Economía e Facenda pois culmine con un acordo por consenso, porque, tal como decía a alcaldesa, creo que sería positivo que chegáramos a un acordo entre todos. Creo que eses pasos se van a dar e no mes de xuño deberíamos de alcanzar un acordo para votar os convenios nominativos que estamos negociando cos diferentes grupos municipais. A man dice, señora Gallego, que está atendida. A do Goberno leva atendida dende o comenzo do mandato. E quero aquí aproveitar, señora Gallego, para recoñecer, en primeiro lugar, que foi posible, gracias aos grupos cos que chegamos a acordo e posibilitaron a elección da nosa alcaldesa, o grupo da Marea Atlántica e o grupo do BNG, que se sacaron moitos asuntos adiantes, orzamentos, ordenanzas, os temas relevantes, pero tamén con vostedes fomos capaces de chegar a acordos e o que agardamos é que sexa posible tamén, porque a cidade se construe entre todos e todas, e, polo tanto, creo que eso non impide que cada un defenda a súa línea política e lle presente á cidadanía o que queira. E se os cidadáns queren un goberno monocolor, bipartito, tripartito, remate ou xa, o señor que sexa, pois xa o decidirán os cidadáns no 2023. O que toca agora é traballar. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións.
Moitas grazas, queda aprobado. Neste momento imos facer unha pausa para a ventilación de 15 minutos. Retomamos a sesión ás 12:10. Grazas.
Ben, retomamos esta sesión co asunto número 4. Señor secretario. Asunto número 4, acordo por unha cidade verde. Terá a palabra en primeiro lugar a concelleira de Medio Ambiente, señora Fontán, e despois haberá unha quenda de 5 minutos por grupo. Adiante, señora Fontán, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Bos días a todas e a todos os que siguen este pleno. Hoxe traemos a este pleno unha nova demostración do compromiso de goberno de Inés Rei na loita contra o cambio climático e a favor dun futuro sostible. As nosas cidades son clave para o desenrolo sostible. De feito, o Pacto Verde Europeo, adoptado en decembro de 2019, xa avanzaba cara a unha nova e maior sostenibilidade, onde as cidades desempeñarían unha función importante na aplicación dese pacto e que farían realidade o esforzo adicional de darlle cumprimento aos obxectivos de desenrolo sostible, fundamentalmente ao 3, o 6 e o 11. Este pacto que impulsa a Unión Europea é un acordo por unha cidade verde que reúne alcaldes e líderes de gobernos locais de toda Europa en torno a unha visión común do futuro urbano, según a cal, no 2030, as cidades teñen que ser lugares atractivos para vivir, promover a saúde e o benestar dos cidadáns. Todos os cidadáns deberán respirar aire limpo, tendrán auga limpa e acceso a parques e espazos verdes, a vez que se reducirá a contaminación acústica. A economía circular terá que ser unha realidade e os residuos transformaránse en recursos gracias á promoción de prácticas de reutilización, reparación e reciclaxe. Os 5 puntos nos que se basea este compromiso son lograr a mellora significativa da calidade do aire das nosas cidades, acercarnos aos valores recomendados pola OMS relativos á calidade do mesmo para 2030, impedindo que se superen os valores establecidos polas normas de calidade do aire da Unión Europea o antes posible, o mellorar o estado ecolóxico e químico das masas de auga locais, contribuindo a protexer as fontes de auga que nos abastecen de auga potable e utilizar a auga con maior eficiencia nas nosas cidades para o ano 2030, tamén avanzar considerablemente na conservación e aumento da biodiversidade urbana para ese ano, aumentando a extensión e calidade das zonas verdes das cidades e freando deste xeito as pérdidas dos ecosistemas urbáns, así como procedendo á súa restauración, e tamén se compromete a avanzar ata unha economía circular garantizando unha mellora significativa da xestión de residuos municipais domésticos, unha reducción importante da xeración e vertido dos mesmos e un aumento sustancial da reutilización, reparación e reciclaxe para o ano 2030. E, por último, tamén o compromiso de reducir en grande medida a contaminación acústica nas nosas cidades para o ano 2030, achegándonos a niveis recomendados pola Organización Mundial de Saúde. Todos estes obxectivos xa nos soan a todos de outros pactos nos que tamén está comprometido este Concello e partícipe dos mesmos e nos que non podemos quedar ao marxen se queremos ter unha cidade sostible económicamente, medioambientalmente e onde o futuro da mesma quede garantido. Pero isto non é un pacto ou un acordo simplemente que quede reflectido nunhas palabras ou nuns obxectivos, senón que nos compromete a unha avaliación cada 3 anos do progreso realizado en cada un desos ámbitos. Este camiño xa foi iniciado dende o primeiro día polo goberno de Inés Rei e, como así o amosan as diferentes medidas que se foron tomando nestes 2 anos e que se siguen a tomar e das que falarei unha vez teña rematado as intervencións de todos vostedes. Pola miña banda, nada máis, señora alcaldesa. Moitas grazas, señora Faraldo. 5 minutos. Grazas, señora alcaldesa. O berro feroz contra o cambio climático, a defensa do medio ambiente e o desafío ante a crise climática é, ou canto menos ten que ser, o obxectivo prioritario das sociedades actuais. Europa abre a senda nesta loita, asumindo a Axenda 2030 das Nacións Unidas, creando ferramentas como o Pacto Verde Europeo, o Green Deal, coa pretensión de ser o primeiro continente climáticamente neutro en 2050, rebaixando drásticamente
as emisións de gases de efecto invernadoiro ou co acordo por unha cidade verde, movimento formado por cidades europeas comprometidas coa conservación do medio ambiente. Ao asinar o acordo por unha cidade verde, as autoridades municipais comprométense a tomar medidas para que as súas cidades sexan máis verdes, limpas e saudables. O reto é tan crucial como vital, porque nunca esta frase foi tan acertada. Nos vai a vida nelo. Asinar o acordo por unha cidade verde supón comprometerse a cumprir os seguintes obxectivos no 2030. Mellorar a calidade do aire, mellorar a calidade das masas de auga e o uso eficiente da mesma, conservar e aumentar a biodiversidade urbana aumentando as zonas verdes, avanzar a economía circular na mellora da xestión, redución, os verquidos, reutilización, reparación e reciclaxe dos residuos e redución da contaminación acústica. Só partindo destes preceptos xa se adiviña cal pode ser o voto de calqueira ante a posibilidade de incorporar ao Concello da Coruña a estes compromisos. Pero tamén é necesario, sin facer sangue do tema, nin sacar o bidón da gasoliña neste fogo, lembrar algunhas cuestións que precisamente abogan máis aínda pola necesidade non só de asinar, sino de non convertir en papel mollado a sinatura. A Coruña ten un déficit de zonas verdes tal que a OMS marca un promedio mínimo de entre 15 metros cuadrados por habitante e a nosa cidade non chegamos nin aos 8. Iso, xa o dixen noutra ocasión, non é un drama, pero é toda unha oportunidade para revertir a situación. Aí temos a futura transformación do Porto da Coruña para, en lugar de cementar, axardinar. Aí temos percebeiras para ter esa intención de crear moles frente a crear espazos verdes de ocio. No tocante ao tratamento de residuos, neste momento é como aumentar a soga na casa do aforcado. Na situación actual de Nostián, ante o retardo que está tendo a cometer tanto a regularización da contratación como o mantemento da planta, coas noticias que ademais revolotean sobre a situación do Consorcio das Mariñas que poderían facer peligrar a continuidade da instalación de residuos urbanos, co incumprimento das porcentaxes de recuperación e reciclaxe, denunciando a propia plantilla que o cartón e o plástico acaban no vertedoiro, así como o 40% dos residuos sólidos urbáns que entran en Nostián. Pois digamos que non estamos para moitas medallitas. En canto ao reciclaxe de vidrio, atopámonos esta semana coa noticia dos datos aportados por Ecovidrio que sitúan a cidade nos peores datos da reciclaxe da comarca, 15 kilos por habitante por debaixo da media provincial e autonómica que supera os 18 kilos. Trátase, por tanto, non só de acumular acordos asinados, sino que estes vayan acompañados por plans para facelos efectivos. En esos plans entra tamén a corresponsabilidade cidadá, que deberá ser incentivada a través de programas de difusión, concienciación e educación cívica. Nesa intención e con esa pretensión, hoxe votamos sí ao necesario acordo por unha cidade verde. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, confeso que aproveitei o receso para ir a unha farmacia a mercar un complexo vitamínico, porque despois de escoitar a señora Gallego está claro que nos espera unha precampaña das municipais moi longa. Ben, a señora Gallego falou do funesto bipartito, aínda que lle sorprenda, teño que decirlle que estou de acordo. Pareceme funesto ese bipartito que están suscribindo o señor Casado e o señor Abascal. Volveu a insistir en que os votos do BNG non son decisivos. Mire, eu creo que unha forza política responsável ten que votar sempre como se o seu voto fose decisivo, sexa certo ou non. Pero, ademais, moitas veces, a capacidade de influir nas decisións non é simplemente unha cuestión numérica. Teño presente. Mas, en calquera caso, entrando en materia, a adhesión ao acordo por unha cidade verde é congruente con pactos anteriores suscritos polo Concello e estamos de acordo cos obxectivos que se perseguen e os compromisos que se suscriben para a súa materialización. Pero o BNG non é amigo de declaracións retóricas. As políticas municipais teñen que ser congruentes coas declaracións e os acordos que se suscriben. Por exemplo, en materia de calidade do ar,
ou de redución da contaminación acústica. Saudamos o establecemento da Zona 30, a extensión das áreas de preferencia peonil e o aumento das peonalizacións, e o impulso do transporte público ULO, porque a aposta polo transporte público contribúe a reducir emisións e contaminación acústica. Neste mesmo pleno preguntaremos ao Goberno sobre esta cuestión. Por exemplo, en materia de reducción de residuos e impulso á reciclaxe. Esta mesma semana, a prensa publicaba que a Coruña rexistra o peor dato de reciclaxe de vidro da comarca. E todos sabemos que Nostián apenas está reciclando. E as campañas para incentivar a reducción e reciclaxe en orixe, ULO. Pero, sobre todo, que pasa coa planta de Nostián? Neste mesmo pleno presentaremos unha iniciativa sobre esta cuestión. Presentámola e debatirémolo, mellor dito. Por exemplo, en materia de conservación e aumento da biodiversidade humana. Enúncianse, entre os compromisos do acordo, aumentar o alcance e calidade de infraestructura verde e reconectar zonas verdes urbanas e periurbanas. Pero iso non se fai colmatando aínda máis unha cidade que xa é unha das máis densas do Estado e non se fai construindo mamotretos nas percebeiras, porque nas percebeiras tamén hai biodiversidade a conservar. E, ademais, é un espazo que reúne condicións para ser unha desas zonas verdes urbanas a reconectar coas zonas verdes periurbanas para aumentar o alcance e calidade da nosa infraestructura verde. Do mesmo xeito que non se loita contra un dos efectos do cambio climático, como é a suba do nivel do mar, aumentando a presión urbanística no borde litoral. O Grupo Municipal do BNG vai votar a favor da ratificación polo pleno da adhesión do Concello da Coruña o acordo por unha cidade verde, polas razóns que enunciei ao principio, é consecuencia de pactos anteriores suscritos polo Concello e estamos de acordo cos seus obxectivos, pero reclamamos que haxa congruencia con estes obxectivos nas políticas municipais. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, moitas gracias. Nestas datas coincide a Semana do Medio Ambiente, o 5 de xuño é o Día Mundial do Medio Ambiente, co Ecuador do mandato e procede facer balance. O balance que fai a Marea Atlántica das políticas medioambientais do Goberno de Inés Rei é moi negativo. Lle otorgamos un suspenso, porque non somos capaces de acreditar que propostas políticas acompañan a sinatura do acordo que ven hoxe aquí a pleno. Queremos facer unha chamada de atención para que precisamente haxa un cambio de rumbo, haxa un cambio de actitude e aproveiten os 2 anos que quedan de goberno para facer algo útil, eficaz e material sobre a protección do medio ambiente e a crise climática na Coruña. Se todas as instancias están reclamando que as cidades asuman un rol protagonista na protección do medio ambiente e na loita contra a crise climática, a verdade é que non faltan motivos. Un deles é que as cidades concentran a poboación mundial, pero tamén o impacto da vida cotiá desa poboación. E un segundo motivo, que está moi ben reflectido neste acordo verde, é que as políticas medioambientais melloran a calidade de vida da xente nos barrios. Sin embargo, non podemos identificar en 2 anos de mandato ningunha soa política emanada da Consellería de Medio Ambiente do Goberno de Inés Rei que avale eso que precisamente se pretende facer. Ningunha soa política. Entendemos que o Goberno de Inés Rei se lembra do medio ambiente nas efemérides. Unha vez máis, Semana do Medio Ambiente, traen o acordo verde a pleno, pero eso se acaba cunha nota de prensa e unha foto ben situada nos medios de comunicación. O acordo para a Cidade Verde que se trae aquí a pleno é unha boa mostra diso. Ou seja, non hai ningunha soa frase que diga como a cidade da Coruña vai plasmar ese mandato, ese compromiso ao que se obriga con esta asignatura. Non hai ningunha soa reflexión sobre como se van a propoñer ou a promover as políticas de fomento da biodiversidade, da economía circular, se en realidade estamos indo para atrás. Estamos indo para atrás. O acordo verde non ten concreción práctica na cidade da Coruña, non ten proxectos concretos, non ten medidas, non ten orzamentos, non ten prazos, é un paripé. E aí a Marea Atlántica non vai estar.
Cales son as políticas de residuos de Inés Rei? Bueno, logo falaremos da planta de Nostián, pero es que ademais de ter o sistema de Nostián agora mesmo pendente dun fío, os indicadores empeoran todos. A recollida de vidro, a recollida de papel, a recuperación de materiais, as instalacións da planta de Nostián non nos deixan nin visitala, falaremos despois. Cales son as políticas de mellora da calidade do aire? Que vai pasar co transporte público? Vaise aplicar a bonificación no billete de bus? Vaise actuar sobre as calefaccións das vivendas? Cales son as políticas de Inés Rei na mellora das masas de auga? Van licitar por fin as restauracións do río de Feáns e do río de Palavea? Quedaron preparadas con todos os permisos? Que acordos coa Marea Atlántica en materia medioambiental se van cumprir? De momento, xa lles digo canto se cumpriron, ningún. O 100% dos acordos do PSOE coa Marea Atlántica en materia medioambiental están sen cumplir, todos. A licitación da planta de Nostián, a mellora da reciclaxe, a xeración dun operador enerxético, a ampliación das ecohortas, a consecución do plan de infraestructura verde. Que acordo nos están traendo aquí a pleno? Se non sabemos o que estamos votando, non sabemos o que van facer para plasmar todo isto. A Marea Atlántica vai votar en contra. E vai votar en contra, en primeiro lugar, porque non estamos privando a cidade de nada. É unha declaración de intencións absolutamente simbólica. Non é un bloqueo, non é unha obstaculización. É unha chamada de atención importante. En segundo lugar, votaremos en contra porque non poderemos colaborar en paripés, en greenwashing, en lavado de cara, en publicidade, en propaganda. Eso é moitísimo peor que non facer nada. Moitísimo peor. É como a finxir que se está apagando un lume. É como finxir que se está socorrendo nun accidente. Non se merece iso a cidadanía, nos están pedindo que actuemos. Lembro que trouxemos a pleno a declaración de emerxencia climática que impulsaban os Fridays for Future, e se tumbou o Partido Socialista. Durante o goberno da Marea Atlántica fixemos unha aposta moi forte polo medio ambiente, e aí está o programa de vertido cero, de mellora das augas residuais. Se solucionou o 80% das verteduras en 6 meses de mandato. O plan de expansión de arborado, se incrementou o arborado un 10%. A declaración de 2 espazos protegidos, o mapa da biodiversidade, a mellora da reciclaxe. A planta de Nostián entre 2015 e 2018 recuperou un 30% máis de materiais. Se introduciu a compostaxe caseira, se crearon as ecohortas, etcétera, etcétera, etcétera. E, sen embargo, non podemos facer unha valoración compracente do feito. Hai que facer moito máis rápido, mellor. Non chega o que estamos facendo. O goberno de Inés Rei tiña a posibilidade de continuar ese camiño ou de buxar o seu camiño propio. Ten todo dereito, é un goberno diferente. Agora, o que é non facer nada ou dedicarse á publicidade, ao paripé, á propaganda, para nós non é opción e non o imos apoiar. Por iso a Marea Atlántica vai votar en contra e pide, por favor, unha reflexión. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día a todos os membros da corporación, tamén ao persoal municipal, a prensa e todos aqueles que nos están a seguir. Este hoxe, ademais, é un saúdo máis alá da cortesía habitual, senón que é un saúdo que rebosa gratitude polo as mostras de apoio e de cariño recibidas nestes días por parte de todos, por parte da corporación, coa alcaldesa, que hoxe me vai permitir que por primeira e única vez me refira a ela polo seu nome, gracias Inés, e toda a corporación, pasando polo persoal ata todos os conserjes do Concello, a prensa que tamén pública ou privadamente nos trasladou as súas condolencias, e por suposto, e por riba de todos, os meus compañeiros de grupo, a esa segunda familia política coa que tiven tamén case tanta sorte como coa primeira, non? Señor Jorquera, eu non son nacionalista e, ademais, non creo na reencarnación, pero se estivera errado nas dúas cousas e tivera outra vida e me levara o Señor por os camiños do nacionalismo, estaría encantado de poder prezarme outra vez de ter a súa amizade e que vostede fosa o meu voceiro. Señora Fontán, imos apoiar este punto, xa lle dixemos na comisión, tamén lle dixemos na comisión e avanzamos que, bueno, pois,
outra nova declaración, outro novo pacto, pois non tapa en absoluto as carencias que nos apreciamos en política medioambiental por parte deste goberno. Pensamos que, efectivamente, a loita contra o cambio climático precisa de compromiso por parte de todos os asentes económicos e sociais e, por suposto, das administracións. E pensamos que a maior mostra de compromiso foi a que houbo en tempos do goberno do Partido Popular, que adheriu a esta cidade a Pacto dos Alcaldes, elaborou unha estrategia enerxética 2012-2016 e unha posterior estrategia contra o cambio climático na nosa cidade do 2014 ao 2020. Daí en diante, o deserto. Non se publicou ningún só informe de seguimento previstos nesa estrategia, nin tampouco un só informe de actividade da Oficina contra o Cambio Climático. A día de hoxe non se ten iniciado, non temos constancia que se tenha iniciado a tramitación dunha nova estrategia. Este acordo non substitúe esas carencias, señora Fontán. Hai 18 meses dixemos que era importantísima a planificación. Trouxemos a este pleno esa necesidade de unha nova estrategia para reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro, para incluir e comprometer a acción do Goberno en economía circular, a loita contra o plástico, a reducción do residuo alimentario, a reducción da pegada de carbono. Pedimos un plan municipal de impulso á economía circular para fomentar un modelo de desenvolvemento económico innovador, competitivo e sostible, con uso eficiente dos recursos naturais, reducción da xeración de residuos, implantación da xerarquía multi-R e tamén un plan específico de loita contra o plástico. Logo, 12 meses, hai 12 meses, Pacto de Alcaldes polo Clima. Ese pacto exixía un plan de acción nun prazo máximo de 2 anos, que tería que incluir un inventario de referencia de emisións e unha avaliación de riscos e vulnerabilidades ante o cambio climático. Xa pasou un ano, non sabemos nada del, nin siquiera recurreron á asistencia que presta a Xunta a través da Oficina do Pacto dos Alcaldes. Son tempos de balance. O certo é que o balance non é positivo. Para aprobar este pacto sobran 5 minutos. Para expoñer todas as carencias en materia medioambiental non abondan. En materia de limpeza, de salubridade da cidade, que foi do plan de choque? Dun verdadeiro plan de choque, non daquel simulacro a través dun convenio, ademais, fraudulento coa Deputación. Que foi da recollida de basura, que por fin se vende formalizar, pero onde está a renovación deses camións que se abrían un día así e outro tamén e que están a poñer en risco a seguridade dos traballadores? Que foi das pintadas? Hai 9 meses os apoiamos na revisión da ordenanza e seguimos igual, nada se fixo. Onde están as políticas efectivas de compra verde e socialmente responsable? A loita contra o desperdicio alimentario, poderíamos seguir. E de Nostián falaremos logo. Pero, claro, traer aquí un pacto no que se fala efectivamente de ese avance na economía circular, estando Nostián como está, bueno, pois non ten moito sentido. Mire, vou rematar, conclúo, e incluso en semanas como esta vou intentar concluir ao meu estilo. Hai 2 días vin unha publicación, un tuit dun membro do equipo de goberno, dun director de área, que chamando a concienciación da xente sobre a contaminación, se facía eco dun titular do diario O Mundo, que a súa vez recollía un estudo do Hospital Monte Sinaí de Nova York. Este estudo, este titular, o que dicía era: un estudo alerta de que el tamaño de los penes está menguando debido a la contaminación. Señora Fontán, créame se lle digo que a preocupación deste concelleiro deste grupo non ten relación directa con ese titular. Pero sí é unha preocupación sincera, é unha preocupación fonda. Dende logo, este non é o susto que esperaba eu de vostede, que sabe que lle veño demandando, é outro tipo de susto. E para darnos ese susto incluso pode contar con nós, co proxecto de cidade. Sabe que a imos apoiar cando realmente traigan a este pleno unhas propostas máis alá de declaracións. E, polo tanto, estou disposto a ser como aquela que lle están a preparar unha festa de cumpleanos, o descubre e logo finxe sorpresa. Eu finxo o susto, pero traigan vostedes aquí unha verdadeira política medioambiental e non máis declaracións, acordos ou pactos valeiros de contido, porque así non vamos a conseguir que esta sexa unha cidade verde con ou sen acordo. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Parece que o pleno, vais animando, Pasamos de Giorgi Dan a tamaño... Os tamaños, non, está ben, son as 12:47, a ver como chegamos a tarde, ben. Imos ben. Grazas pola súa intervención. Eu tamén vou usar o nome de pila. Gracias, Roberto, por tu ejemplo. Y ya sabes que todos te queremos mucho. Y eres, de verdad, un ejemplo para todos. Señora Fontán.
Vou empezar polo final, señor Rodríguez. Xa tiña un pouco co meu, que agora vostede me bota en riba a responsabilidade do futuro demográfico desta cidade. En fin, tomarei boa conta deso. Bueno, a verdade é que non esperaba menos de todos vostedes que neste punto aproveitaran para facer unha emenda á totalidade da xestión medioambiental deste goberno, en concreto desta concelleira. Non deixa de ser unha mágoa que non teñan nin unha soia palabra, nin unha soia idea en asuntos tan básicos neste campo como o Pacto Verde Europeo, o Fondo de Recuperación, o Cambio Climático e a Xenda Urbana, a adaptación ao cambio climático como elemento de desenrolo local, a solución baseada na natureza como ferramentas frente ao cambio climático ou o papel dos concellos no programa de control de contaminación atmosférica. Pero miren, xa que falamos de que fan unha emenda á totalidade das políticas medioambientais deste goberno, e particularmente desta concelleira, me gustaría resaltar algunhas cuestións, como que tuvo que chegar o goberno de Inés Rei para rematar con unha imaxe tan pouco edificante como a do botellón nos xardíns de Méndez Núñez. Sí, señores da Marea, vostedes non remataron, foi o goberno de Inés Rei. E agora mesmo estamos en plena recuperación dun emblemática zona verde para disfrute de todos os coruñeses. O plan de choque de limpeza non sería o que mellor moitos de vostedes agardaban, pero dende logo lle dou un bo lavado de cara a unha cidade que tiña bastante falta deso. Desatascar o corredor verde. Miren, levábamos co corredor verde de Novo Mesoiro dende a etapa do goberno do señor Negreira. Acabamos de desatascalo e aí está xa escomezando. Eso é recuperar zona verde. O dragado da ría é un feito do goberno de Inés Rei. Falan vostedes do bosque de Breogán. Mire, señores da Marea, os veciños non estaban tan de acordo co que vostedes habían diseñado, pero é que non só eso, din que vostedes deixan as cousas feitas, e tan feitas as deixaron que nos deixaron ese proxecto sin o perceptivo informe de AENA. Igualmente nos encontramos cos camiños ás beiras do río, que vostedes tanto lle venderon aos veciños. Pois mire, venderonlle fume, porque para facer esos camiños necesitase nada menos e nada máis que facer expropiacións, porque non todos os veciños están dispostos a que se pasen polas súas leiras para pasear. Seguimos. Poderemos falar dos contratos que tan necesariamente foron importantes para devolverlle a limpeza e a boa faciana a esta cidade e que, polo tanto, teñen moito que ver con acordos verdes, que un pliego que se escomenza no ano 17 acaba de asinar o contrato esta concelleira o luns 31 de maio do 2021. 4 anos despois, esos pliegos non nos fixo o goberno de Inés Rei. Poderíamos decir o mismo co contrato de limpeza, poderíamos decir o mismo co contrato de contenedores. Mire, é que temos contenedores nós que non nos escollemos nós, porque son impropios dunha cidade. Non quero volver a ese discurso porque xa me estou repetindo. Por enriba da mesa agora mesmo de medio ambiente hai contratos que son moi necesarios para esta cidade, dende o tema de alcantarillado, desratización, o tema de xardíns e moitos máis. Pero por seguir falando de cousas que se desbloquean, a comporta da Edar. A comporta de Edar foi a Xunta de Goberno e vaise desbloquear. Tuveron tempo, señores da Marea, tuveron tempo, señores do Partido Popular. Eso tamén é loitar contra a contaminación. Poderíamos falar tamén da EVAR de San Roque. Temos proxectos de axerdenamento para todos e cada un dos barrios desta cidade, dende o Campo de Marte ata Ventorrillo, pasando pola Sagrada Familia, Novo Mesoiro, etc. Zona 30, bueno, evidentemente non vou a falar eu de algo que lle corresponde ao meu compañero Juan Díaz Villoslada, que son a mellora na mobilidade, as peatonalizacións, a recuperación de zonas esquecidas, abríndoas ao paseo por parte dos veciños e, por suposto, a consabida Zona 30. Estamos avanzando nun proxecto de novos hortos urbáns. Mire, hortos urbáns non é abrir leiras e deixalas aí ao chou. Abrir hortos urbáns é propiciar que haxa unha organización e unha configuración nova das mesmas, apostando pola formación, pola innovación e pola participación. Vostedes simplemente deron renda suelta ás súas ideas. Prego e normativa para animais de compañía. Bueno, mire, vámoslo deixar estar, porque eso do animalismo e do cariño polos animais, eu me gustaría que vostedes houberan subido
a canceira para ver en que condicións nos la topamos. Moito cariño, moito afecto polos cans, pero non tiñan nin onde dormir. Máis cuestións, señor Rodríguez, porque isto sí que me quedei con el, o tema dos grafitis. O tema dos grafitis, tenemos ahora en uns días noticias sobre unha nova oficina que temos para o tema dos grafitis, pero xa lle digo, zona bella totalmente limpa de grafitis, estamos a limpar outras zonas da cidade. Para nós é un tema de feísmo que influe moitísimo tamén no medio no que nos desenvolvemos. Limpeza. Bueno, mire, aínda non está todo como quero, ou como quere este goberno, pero lle podo dicir que estamos recibindo moitas beneplácitos, moitas noraboas por parte dos veciños no tema da limpeza. Sí, a recollida, temos aí moito que facer. Estamos agora traballando para acordar esa recollida selectiva cos diferentes sectores, comercio, hostelería, e que pronto veremos na rúa. Novos controis da calidade do aire, Centro Municipal do Clima e Enerxía, equipos da calidade de aire renovados, posiblemente a mellor rede local que exista no Estado, ampliación da rede de vigilancia contra a contaminación acústica con 3 máis, cun total de 10. A renovada sistema de xestión de calidade ambiental e enerxética. E agora mesmo estamos actualizando o Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible que implanta a contabilidade de CO2 en proxectos municipais. Teño que seguir. Si, xa vou rematando, señora alcaldesa. Nestes 2 anos, medio ambiente non estuvo parado. E agora mesmo, a nosa intención é que estas declaracións, estes asuntos que traemos, estes acordos que traemos a pleno, o importante, para nós o importante, é que isto ven da Unión Europea e queremos contar co compromiso desta cidade para avanzar na loita contra o cambio climático nun futuro sustentable para o noso planeta. E unha vez máis, a alcaldesa Inés Rei dixo sí a poñer a Coruña no mapa europeo das políticas verdes e dixo sí ao futuro do planeta. Agradezo, por tanto, as súas críticas que sempre enriquecen a labor desta concelleira e, por suposto, agradezo o voto sí, porque o voto sí, xa, señora alcaldesa, dunha cidade que pensa en verde. Moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Grazas. Non hai abstencións. Queda, polo tanto, aprobado. Remata aquí a parte resolutiva do Pleno. Pasamos á segunda parte non resolutiva, control e seguimento da xestión. Señor secretario. Sí. Toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 10.323 do 3 de maio de 2021 a número 12.474 do 30 de maio de 2021 e dos decretos da Alcaldía desde o número 3.312 de 3 de maio de 2021 ao número 4.094 do 28 de maio de 2021 en cumprimento do previsto no artigo 124.4.h da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, a dación de conta para a toma de coñecemento da antedita, inclúe os decretos dictados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada pola COVID-19. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Ben, iniciamos o debate das mocións. En primeiro lugar, as presentadas pola concelleira non adscrita, señora Faraldo Calvo, coa primeira das súas mocións para solicitar á Xunta de Galicia unha liña de subvencións para a compra de aparatos detectores de CO2. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, dende a aparición da COVID-19, certos sectores do noso tecido productivo víronse afectados de unha maneira máis gravosa que outros, facendo especial mención á hostelería, ao comercio de proximidade e ao mundo da cultura. As medidas obrigadas e os peches decretados para estes sectores, especialmente para o sector da hostelería e da cultura, fixeron que a situación de moitas familias que dependen destes negocios fose especialmente difícil nestes tempos. Mais aló de que a mascarilla, o uso de xel hidroalcohólico e a distancia son armas fundamentais para evitar contaxios, certo é que en espazos e ambientes pechados e de certa concorrencia de xente hai que analizar a aparición dos aerosois como causa de contaxio a afrontar. Os aerosois, todos sabemos, son partículas que están suspendidas no aire e que cando os humanos respiramos, falamos, cantamos, tosemos ou esbirramos, as gotiñas respiratorias emitidas mestúranse co aire circundante e forman ese aerosol. É importante medir a calidade do aire despois de ventilar e durante a ventilación, e o xeito máis doado e seguro é a través de detectores de CO2. Gracias ao coeficiente de concentración de CO2 no aire, pódese saber se a ventilación
de calquera aula ou local é adecuada. E parece que a Xunta de Galicia tomou xa nota desta necesidade de coñecer a calidade do aire nos recintos pechados, pois na súa orde de 14 de abril deste ano fai referencia á necesidade de garantir nos establecementos que teñan título municipal habilitante de restaurante a correcta ventilación do local que se obxectivará a través do uso destes dispositivos detectores de CO2, evidentemente que conten coa marca da Comunidade Europea. Medida esencial para poder evitar a propagación de contaxios. Medida, xunto con outras que veñen recollidas en dita orden, que se deben aplicar a outros negocios e a outros centros onde se dean actividades con certa concorrencia de xente. Onde non parece que a Xunta tomou nota nesta orden, ni nas anteriores, é intentar facilitar a adquisición desos dispositivos medidores detectores de CO2 e na posible adquisición de filtros EPA, pois salvo a obrigatoriedade de que os restaurantes dispoñan dos mesmos a partir do 23 de abril, en ningún caso se fai mención a ningunha liña de axudas ou subvencións para a adquisición destes aparatos. Dado que a Xunta solicita o imprescindible uso destes detectores, o máis axeitado é crear unha liña, parece, de subvencións a cargo dos orzamentos da Xunta de Galicia, máis especificamente nas partidas destinadas á compra de material específico para loitar contra a COVID-19. E iso é o que pretendemos con esta moción, chegar aos seguintes acordos: instar a Xunta de Galicia a que cree esa subvención de concorrencia non competitiva, instar a Xunta de Galicia a que dote a todas as instalacións da súa titularidade e nas dependencias que se usen con finalidades deportivas, culturais, sociais, estes medidores filtros EPA, instar ao Goberno municipal o mesmo e solicitar que de xeito conxunto a Xunta e a FEGAM dote destes detectores e medidores e filtros EPA a todos os centros onde se desenrolen actividades sociais, culturais, educativas, lúdicas ou de calquer interés público onde fose necesario manter unha correcta ventilación. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Vou ser moi breve. É unha evidencia científica que a vía de contagio da COVID-19 son os aerosois, por iso é necesario ventilar edificios e locais pechados. Os detectores de CO2 son eficaces para medir a calidade do ar, do mesmo xeito que os filtros EPA o son para a súa purificación. Por iso cremos que é necesario dotar os edificios públicos destes aparellos e coincidimos na necesidade de instar o Goberno galego e o Goberno central a establecer líneas de axuda co fin de dotar destes aparellos a hostelería, comercio e PEMES. Por estas razóns votaremos a favor da moción presentada pola concelleira Isabel Faraldo. Grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Moi bo día a todas. Adiantamos tamén por parte do noso grupo municipal o noso voto favorable a esta moción. Ben, é certo que a Xunta obriga a instalar medidores de dióxido de carbono en locais de hostelería para controlar precisamente a ventilación, como xa se explicou, pero certo é que esta obrigatoriedade non veu acompañada dunha liña de axudas, unha liña de axudas que permitise precisamente aos restaurantes galegos facer fronte a este gasto despois dun ano marcado, pois, lamentablemente, por as numerosas perdas económicas no sector. Ben, creemos que se hai que impoñer medidas de restricción excepcionais, hai que acompañalas tamén de medidas excepcionais. As axudas directas á hostelería foron e siguen sendo tamén absolutamente insuficientes. En este sentido, recordemos que xa houve numerosas protestas do sector sinalando que non chegan, que non dan para máis, que non poden continuar nesta situación. Vímolo tamén precisamente aquí na cidade coa creación da plataforma Hostalería Coruña e as diversas movilizacións nas que se reclamaba precisamente indemnizacións por culpa deses peches obrigados e, obviamente, que eran necesarios para manter a seguridade de todas nós. E ben, si é certo que tamén todas nós podemos coñecer algún familiar, algún amigo, e incluso algún mero coñecido que ten un bar, e que sabe que leva pasando moitísimas dificultades e que non sabe onde vai estar sequera o mes que ven. Persoas que levan meses facendo malabares, como xa dicía, para resistir e que se atopan esgotados, que están esgotados económicamente, pero tamén psicolóxicamente.
Estímase, se nos imos aos datos, que en Galicia pecháronse cerca de 370 bares e restaurantes durante o 2020. Dos ERTEs vixentes, a hostelería representa case un 50%. Certamente, a ninguén se lle escapa que é un dos sectores máis castigados durante esta pandemia e por iso consideramos necesario, e así o levamos reclamando dende hai moito tempo, que se articulen máis axudas para evitar a perda de todos estes postos de traballo nos que hai moitísimas persoas que están detrás. No caso que nos ocupa, como xa decía, nesta moción é unha medida que recae unha vez máis nun sector que está tremendamente castigado por esta pandemia. E si ben é certo que compartimos a necesidade de garantir a seguridade nos espazos interiores, tamén é certo que consideramos necesaria unha liña de axudas no sector que permita sufragar os novos gastos. Isto non é ningunha novidade, isto xa se fixo en Baleares, por exemplo, onde o Goberno autonómico articulou unha liña de axudas unha vez que estableceu esta obrigatoriedade para a adquisición destes detectores. E, como dicía inicialmente, se hai que impoñer medidas de restricción excepcionais, hai que acompañalas tamén de medidas excepcionais. As axudas directas á hostelería foron e son absolutamente insuficientes e as administracións teñen a obriga de facer moito máis. Polo tanto, para apoiar o sector da hostalería, hoxe votaremos tamén a favor desta moción. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Popular, señora Gutiérrez. Hola, buenos días a todos, a los miembros de la corporación y a todas las personas que nos siguen por las redes. Que desde la aparición del COVID los sectores productivos, comerciales y sociales se han visto muy afectados es una obviedad. Que la situación ha abocado a todos y cada uno de ellos a enfrentar este contexto con gastos extraordinarios, actividades paralelas y nuevas iniciativas que suponen inversiones no previstas también lo es. Ahora bien, cuando traemos al Pleno temas que suponen demandas al Gobierno autonómico o al Gobierno local, debemos tener planteamientos mucho más rigurosos y centrar el foco en cuestiones que requieren una verdadera reparación y, sobre todo, instar únicamente a quien no cumple. Con esto quiero decir, señora Faraldo, en cuanto a este tema, el principal documento técnico del Ministerio de Sanidad denominado Evaluación del riesgo de transmisión mediante aerosoles, medidas de prevención y recomendaciones, incide expresamente en que es la ventilación natural como el método más eficaz en los espacios interiores. Por su parte, los filtros EPA se contemplan como una medida subsidiaria de la anterior, que según el informe ministerial han de usarse solo cuando el espacio interior no disponga de un sistema de ventilación natural o mecánica y sus características constructivas no permitan otra opción. Asimismo, y según el mismo documento, los medidores de CO2 pueden ayudar a comprobar si la ventilación es adecuada. En definitiva, no son sustitutivos de la medida más efectiva, que es la ventilación natural, sino que sirven como un elemento de comprobación. Por tanto, medidas como los detectores de CO2 tienen sentido como un mecanismo indicador de la calidad del aire en espacios interiores, en los que se reduce el uso de la mascarilla, como los restaurantes. En cuanto a las actividades de otro tipo, como las de tipo cultural, lúdico, social o administrativo, el uso de mascarilla, la ventilación natural y la distancia de seguridad son los mecanismos más oportunos. No obstante, en cuanto a las ayudas demandadas, le informo, porque parece que lo desconoce, que a diferencia de las que están articulando desde el Gobierno central, en el que su partido algo tendrá que decir al respecto, curiosamente solo señalan que los importes deben ir destinados a pagos concretos en un periodo específico y por una orden determinada. Por contra, la Xunta en sus planes de rescate no están condicionadas a cubrir ningún tipo de gasto, no son finalistas. Los beneficiarios pueden destinar a lo que consideren, incluido este tipo de gasto. Quiero señalar también que a través de las ayudas del Plan Reactiva Comercio, Turismo y Servicios Seguros del IGAPE se admite la compra de estos equipos como inversión. En resumen, en lo que respecta a la Xunta, poco más hay que instar a la vista de las medidas tomadas y abordadas. Otra cuestión es la forma en la que el Concello ha enfrentado estas y otras necesidades, dado que las ayudas que deberían llegar a las entidades comerciales, turísticas, culturales e incluso a las entidades sin ánimo de lucro siguen pendientes de la aprobación del Presco 2021. Curiosamente, desde el partido en el Gobierno se ha entregado a la prensa, con 6 meses de retraso, una propuesta, desde luego, muy poco exigente y por un importe insuficiente que no contempla ni esta ni otras necesidades.
Desde este grupo municipal consideramos que es necesario instar al Gobierno local a realizar una mejora de este plan, contemplando en este y otros muchos aspectos. Y con respecto a su petición, señora Faraldo, sería más adecuado que no haga demandas indiscriminadas, se informe y focalice con más rigor sus peticiones. Por este motivo, votaremos en contra. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Polo Grupo Socialista, señor Laje. Señora Faraldo, a ver, esta iniciativa que traen aquí, pois non digo que non sea relevante, non vamos aquí ahora a restarlle trascendencia. Evidentemente, vostede pois formula unha proposta que quen pode non estar de acordo con ela, difícil, non? Bueno, a mí tamén me gustaría facer as seguintes consideracións e non me gustaría que o entendera mal, non? O emprego de medidores de CO2 claro que ven regulado por unha orden da Xunta, non? Que está enfocada a regular a reapertura dos locais da hostelería, garantizando pois, a renovación do aire no interior, minimizando os riscos de contagio. Pero vostede sabe canto costa un medidor, non? Estamos a falar de pouco máis de 20 euros. Non? Está ben, quero dicir, a ver, aquí non lle quitemos relevancia a nada, todo suma. E seguramente yo temos que pedir á Xunta de Galicia, pois, bueno, ben, xa só faltaría tamén que tuvera que comprarlos o Concello. Pero no proceso de desescalada, e evidentemente nos estamos a favor de que se adopten cantas medidas se sean precisas para garantizar a máxima seguridade e normalidade, todo o que contribuía a mellorar a seguridade, benvido sexa. Agora, ten que permitirme que lle diga que neste contexto, pois, o mellor sería bo, non? Que das obrigas que ten a Administración Autonómica puxéramos algunhas outras sobre a mesa. É dicir, os problemas derivados da pandemia están a repercutir con dureza en moitos sectores. Algúns, por exemplo, como ocio nocturno, levan pechados máis dun ano. Non serei eu quen diga cando teñen que volver ou deixar de volver, porque non me considero con tantos coñecementos ou con tanto atrevimento para poder decilo. Pero sí é certo que tendo competencias a comunidade autónoma, o mellor resolvíamos algo máis traballando nesa dirección, sendo importantes os aparatiños estes, quero dicir, non se entenda mal. Quero decir que deberíamos de ser un pouco máis ambiciosos, tendo en conta que a Xunta ademais ten que dar soporte a autónomos, a pequenas e medianas empresas, para evitar máis peches. É importante a seguridade e a renovación do aire, pero, bueno, sabe vostede que o Estado leva pagados uns 40.000 millóns de euros, 40.000 millóns de euros en ERTES, 40.000 millóns de euros, repito, que por transferencia ten feito que a Xunta de Galicia suba o seu orzamento en 1.500 millóns de euros a conta dos fondos da reactivación. Bueno, estamos de acordo coas axudas para a compra de medidores, mas as axudas non poden quedar neses 20 ou 25 euros por establecemento que bastarían para iso. É dicir, creo que os concellos estamos asumindo de forma brutal a factura COVID sin recibir un ingreso, un só ingreso, e creo que non está de máis que seamos ambiciosos. A iniciativa ímola a apoiar, pero creo que a medida simbólica está ben, é unha contribución e, polo tanto, todo aquilo que se xa axudar, pois, benvido. En calquera caso, nos parece que se pode facer moito máis, e máis aínda por parte da Xunta quen ten competencias e fondos para iso. Moitas grazas, señor Laje. Non hai enmendas presentadas a esta moción. Procedemos á votación. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada. A seguinte moción presentada pola concelleira non adscrita vai ser debatida conxuntamente coas mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego e Marea Atlántica.
a da concelleira sobre medidas de apoio ao sector cultural municipal, a do BNG para o impulso da cultura da nosa cidade e a da Marea Atlántica para o desconfinamento das políticas culturais do Concello da Coruña. Tratándose dun debate conxunto, saben que teñen 4 minutos en vez dos 3 habituais. Comezará os propoñentes e despois o resto dos grupos. Señora Faraldo, cando queira. Grazas. Bueno, foi o ano 2020, seguimos a falar desta fatídica pandemia, pois para moitos sectores golpeados por ela en canto a repercusións económicas que arrastrou se viron abocados a unha merma importante nos seus ingresos, cando non a unha carencia absoluta por falta de actividade. Si ben a situación económica de moitas familias viuse amparada polas medidas que desde o Ministerio de Traballo, a través dos ERTES, como ben comentaba ahora o señor Lagi, axudaron a paliar a situación, tamén é certo que a merma económica, a inestabilidade laboral e o parón de actividades deixou unha profunda pegada no país. Non deixamos de salientar o balón de oxíxeno que para a vida dos autónomos e autónomas significaron as axudas a través dos ERTES, que marcou unha senda pola que seguir camiñando a hora de amortiguar na medida que poida cada administración o impacto da pandemia sobre as economías familiares. Un dos sectores máis arrasados probablemente sexa o relativo á cultura. Miles de profesionais de todo o país sufriron o apagón que coas obrigadas restriccións sanitarias conlevaba unha enorme pérdida de oportunidades, posibilidades e desenvolvemento das súas profesións. Aínda que parece que o 2021 empeza a mosarnos unha moi pequena luz ao final do túnel, a situación neste sector, para este sector, sigue a ser crítica. Cada semana en Galicia quedan sin traballo no ámbito da cultura o equivalente a moitas empresas de traballo pechadas. Unha das demandas máis claves do sector se sintetiza na estigmatización, é dicir, unha especie de demonización na que se puso lente, entendemos que no lugar equivocado. Así como vamos vendo que en outros sectores se van superando os límites, como o transporte, os aloxamentos hoteleros, eventos deportivos ao aire libre, etc., a cultura e as súas actividades siguen a ter impostos freos que impiden a súa revitalización. Ou se as profesionales non deixaron de berrar durante todo este tempo que a cultura é segura e que coas medidas precisas de seguridade sanitaria non se detectaron gromos en algúns dos eventos culturais máis importantes que se fixeron. É preciso, polo tanto, repensar e revitalizar ao sector con medidas concretas que, iniciadas no período de maior demanda como é o verán, abran o camiño para ir salindo deste longo calvario. Por iso, hoxe levamos esta moción que non é outra cousa que a voz da plataforma Unímonos ou Afundimos, é dicir, as medidas que eles mesmos plantexan. Fannas chegar a todos os partidos aquí, neste pleno representados, e que é unha evidencia que de un xeito ou de outro, ampliadas ou non, todos e todas apoiamos. Por iso tamén imos aceptar a emenda do PP, porque entendemos que non é outra cousa que a ampliación destas medidas, non a mellora destas medidas, abertas a calquera outra que se recollan. Nesta moción, o colectivo pon instar o Goberno municipal a facer un programa intenso de actividades culturais a medio e longo prazo, incluindo musicais, que é un dos sectores máis castigados durante a pandemia. Incluir a cláusula de aprazamento do 50% do caché a fin de evitar ou paliar parte dos prexuicios que os profesionais sufren ante esta situación. Que os orzamentos non desenvolvidos nos grandes eventos, festas, actos, se revirtan no sector. Levar a cabo unha campaña de espazos seguros no ámbito cultural para evitar esa estigmatización. Campaña informativa e de concienciación bidireccional. Creación dun censo de profesionales da cultura e dos espectáculos e ampliación das axudas Presco, tendo en conta a situación económica dos e das solicitantes, que serán profesionais acreditados mediante a declaración do IRPF do 2019. Tamén a constitución dun Consello Municipal da Cultura, declarar as salas de concertos, actuacións e espectáculos, espazos culturais e lugares de interés cultural e turístico e instar a Xunta de Galicia a asumir estes puntos. Grazas.
Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, no mes de novembro de 2020, o BNG presentou unha moción na que recollíamos propostas de políticas culturais innovadoras para potenciar a Coruña como unha cidade creativa, indo máis aló da propia emerxencia cultural que estaba a vivir o sector. Propoñamos naquela moción a creación dunha liña de axudas económicas cuxas beneficiarias fosen as artistas, as creadoras locais das diferentes disciplinas artísticas, a cambio de abriren os seus estudios, lugares de ensaio ou de creación artística e de que se levasen a cabo unha programación anual aberta ao público. Propoñíamos a habilitación dun espazo dentro da cidade das TIC para creación e mostra de pezas artísticas ben selladas ás tecnoloxías da información e a comunicación. Sinalábamos que era preciso tamén aprobar un regulamento para o acceso dos artistas e das artistas ás infraestructuras culturais públicas da cidade. Tamén falábamos do propio Consello Municipal da Cultura, instábamos a Xunta de Galiza e o Concello da Coruña a traballar na recuperación do proxecto do Museo de Arte Contemporánea da Fundación Naturgy para a cidade, con todo o que implica a recuperación dese proxecto. E, aínda que a moción foi aprobada por unanimidade no pleno da corporación, o Goberno local non puxo en marcha en todos estes meses ningunha das medidas que nela se recollían. Moitas delas mesmo se podían ter traballado nestes meses de restricción, pero xunto con outras administracións e cos distintos axentes do sector cultural. Pero iso non aconteceu así. No pleno de xaneiro deste mesmo ano, tamén se aprobou e se leu unha declaración institucional en apoio á cultura que tampouco tivo os efectos agardados. Tampouco se están a cumprir aquelas propostas recollidas no acordo de mandato entre o PSDG, PSOE e o BNG, como a Semana do Libro, a Festa do Libro. Tampouco houbo actividade polo Día do Libro e a programación polo Día das Letras Galegas foi realmente escasa. Non se coñece publicamente a esta altura de ano os plans do Goberno local para afrontar a programación do verán, que adoita ser un pulo importante para o sector. Tampouco coñecen as entidades veciñais se van poder contar cos fondos necesarios para realizar as festas nos barrios, unha medida que axudaba á descentralización e á diversificación das festas, e que tamén era unha certa inxección económica e de dinamización do sector cultural. En definitiva, a situación derivada da precariedade coa que partía o propio sector cultural, xunto coas restriccións derivadas da pandemia da COVID-19 e o abandono das administracións públicas, está a dificultar enormemente a supervivencia de moito tecido cultural da nosa cidade, especialmente o profesionalizado. Segundo nos transmiten desde a plataforma ou unímonos ou afundímonos, cada semana quedan sen traballo e nunca o van recuperar moitas das persoas profesionais da cultura e do entretemento. Cada semana quedan sen traballo en Galiza o equivalente a unha empresa de tamaño medio. As persoas e as empresas deste sector queren traballar, crear, interpretar, escribir, editar, publicar, danzar, cantar, pintar. Por iso, facémonos eco das reivindicacións da plataforma e instamos o Goberno local a atendelas e, sobre todo, xa de cara á programación do verán, mais tamén como medidas estábeis e política cultural municipal do Concello da Coruña. Precisamos a cultura porque xera riqueza, porque é tecido económico, con empresas e persoas que traballan nel, mas tamén porque é un factor de cohesión social. O acceso á cultura ten efectos sobre a autoestima e o sentido da identidade e a pertenza. A cultura é un ben de primeira necesidade, é un dereito, un elemento dinamizador e de cohesión social. E, polo tanto, as administracións públicas tamén temos a obriga de facelo efectivo a través de medidas de participación cidadá e de apoio á creación e difusión cultural. Coa nosa moción pretendemos precisamente un apoio complementario do Concello da Coruña, da Xunta de Galiza, en exercicio das súas competencias e tamén
ao Estado, o que lle pedimos a rebaixa do IBE cultural, como tantas veces o ten feito o noso deputado Néstor Rego no Congreso dos Deputados. Todo isto para salvar a cultura. Adianto que imos votar a favor das dúas mocións das outras organizacións políticas e que imos aceptar a emenda do Partido Popular. Moitas grazas, señora Beira. Aceptan a emenda do Partido Popular? Vale. Ben, turno para a Marea Atlántica. Señor Martínez, tamén hai unha emenda de adición do Grupo Popular, a súa. Sí, gracias, señora Rey. Los cambios en el área de cultura del concello no han ayudado nada. Cuando alguien cogía las riendas y se reunía con muchas personas del sector, cambiaba y tocaba empezar de cero. Eso no ayuda a que esté todo en marcha para ponernos al nivel de otros sitios. El Colón y el Rosalía están programando, pero son muchos meses ya en los que no pasa nada. Del Presco, del que se habló tanto, no hay noticias este año y las circunstancias son parecidas a las del pasado. Estas palabras non son miñas, non revelo ningún segredo, son de Tomi Legido, están publicadas na prensa local. Tomi Legido falaba nesta ocasión como portavoz de Clubtura. Supoño que todas e todos aquí sabemos o que é Clubtura, pero por si acaso recordo, Clubtura é a plataforma que agrupa salas de concertos, un dos subsectores do sector da cultura máis afectados pola crise. Clubtura foi a entidade para que a Marea Atlántica propuxo un convenio no verán do ano pasado, convenio que foi incorporado nun modificativo ao orzamento, convenio que non se executou no exercicio de 2020. Clubtura era tamén unha das entidades para as que a Marea Atlántica propoñía un novo convenio para este ano, que veu a este pleno e que nin sequera puido ser debatido e votado polos membros da corporación porque esas emendas non foron admitidas pola alcaldesa. Eu creo que me sobrarían os outros 2 minutos e medio e con isto quedaría feito o balance de 2 anos de deserto na política cultural deste concello. Digo que me sobraría, pero non me sobra, porque na Marea Atlántica somos xente de moita fe, porque 2 anos despois, a pesar do deserto, do veto ás emendas, do incumprimento sistemático de acordos, etcétera, seguimos vindo a este pleno non só a dicir que é o que se fai mal ou o que non se fai, senón a facer, humildemente, propostas. Algúnas propostas que non son nosas, que se nos trasladan, porque escoitamos aos colectivos diversos, e outras que humildemente tamén, si son nosas e traemos aquí coa mellor das intencións. As razóns de presentar esta moción hoxe son 2. A primeira é, efectivamente, como as compañeras de corporación que me antecederon no uso da palabra, trasladar as demandas dese colectivo, unímonos ou afundimos, de nome irresistible, e que un asinaría case para calquera cousa na vida, demandas que suscribimos e que apoiamos e que entendemos que son útiles para o sector nesta situación. E a segunda razón é traer tamén aquí o que nos entendemos que poden ser 8 medidas de mínimos para desconfinar a política cultural despois de 2 anos francamente lamentables, que presentamos públicamente hai un par de semanas e que aproveitamos para explicar moi rapidamente aquí. En primeiro lugar, creemos que debería renovarse e que debería estar renovado xa dende o mes de xaneiro o bono cultura, con mellores condicións, tanto económicas como técnicas. Por desgraza, non acontece iso coa proposta de novo Presco que se nos trasladou esta semana, digamos, sobre a campá, sobre o reloxo, xusto antes do pleno. Pensamos que a convocatoria de bolsas de creación artística debe ser de bolsas, non de axudas, de bolsas, é dicir, que permita remunerar o traballo dos creadores e as creadoras beneficiarias e que debe abrirse tamén a outras actividades vinculadas con iso, como pode ser a investigación. En terceiro lugar, pedimos apoio a este pleno para que se asuma o compromiso de non recortar o orzamento cultural máis baixo da década na Coruña, aínda que sexa nin sequera no marco de outras medidas extraordinarias.
En cuarto lugar, pedimos a creación dunha liña de axudas directas para aquel tecido, pequenas e medianas empresas, autónomos, autónomas, que non teñan cabida, non acaben de encaixar noutras convocatorias de subvencións no marco do Presco. En quinto lugar, que se poña en marcha unha política que este Concello non ten e que neste momento podería ser útil para unha parte dos traballadores e traballadoras da cultura, que é un programa de adquisición de obra de artistas locais que se vincule tamén a políticas de promoción, de exhibición, de divulgación e mesmo de investigación sobre esa obra. Reiterar a creación urxente, creación do Consello Local da Cultura para a posta en marcha dun plan director. Creo que xa non é só que sexa unha demanda unánime dos grupos da oposición, sino que cada vez hai máis voces tamén na sociedade civil que están demandando iso e que hai un compromiso desde hai moito tempo, moitos meses, incumprido. Impulso das residencias artísticas, non só en infraestructuras culturais especializadas, sino en xeral. Temos na Coruña, por fortuna, xa vou rematando, temos na Coruña, por fortuna, infraestructuras sociais de proximidade que poden servir tamén para residencias artísticas e, por último, ampliar os convenios coas entidades do terceiro sector, tamén coas do terceiro sector cultural, tal e como demandamos no seu día neste pleno e, lamentablemente, non pudemos nin sequera debater. Remato, a Marea Atlántica vai apoiar todas as mocións desta quenda, todas aquelas que trasladan as demandas dese colectivo Unímonos ou Afundimos, e imos aceptar tamén a emenda de adición do Partido Popular, que entendemos que enriquece o pool de demandas culturais desta oposición que milagrosamente, nesto hai que felicitar a alcaldesa, conseguiu poñernos de acordo en que a súa política cultural é francamente mellorable. Nada máis, grazas. Pois moitas grazas pola felicitación, señor Martínez. Turno do PP, señor Coira. Buenos días, muchas gracias. Un saludo muy cordial a todas las personas que nos siguen desde este salón de plenos o por streaming, donde quieran que estén, a los miembros de la corporación, a los medios de comunicación que dan cobertura a este pleno, a los empleados de esta casa y a todos aquellos que esperan que este ayuntamiento, en el que, insisto, como digo en muchas ocasiones, nunca tanto se ha hablado de cultura, pues de esta vaya a la vencida. Una vez más, toca hablar de cultura. ¿Y por qué toca hablar de cultura? Porque llevamos hablando de cultura desde antes de septiembre del 2020, en el que se produjo la primera crisis en la Concejalía de Cultura, y después de septiembre del 2020, donde se produjo hace escasamente un mes la última crisis que para poco ha valido. El sector cultural está absolutamente desorientado, sufriendo la peor crisis de su historia. Este sector lleva básicamente sin trabajar, la mayor parte de los profesionales, desde marzo del año pasado, lo cual supone una merma de ingresos para muchísima gente que trabaja en el sector cultural y que se dedica a múltiples actividades que son las que permiten que disfrutemos de espectáculos culturales. Estaríamos hablando de montadores, de técnicos, de backline, de personal de restauración, de merchandising, de empresas de distribución de entradas, de imprentas, de muchísima gente que trabaja y que hace posible que los espectáculos culturales sean disfrutados por todos los ciudadanos. Y estamos hablando aquí, después de haber hablado durante varios plenos, hay muchas mociones y muchas aprobaciones unánimes de todos los grupos políticos, por la inacción del Gobierno de Inés Rey. Una vez más, aquí se aprueban mociones, aquí llegamos a compromisos, la cultura une a todos los grupos políticos de este pleno, pero el que no es capaz de dar un paso hacia adelante, coger de la mano al sector, sentarse con el sector y de buscar soluciones en una situación tan crítica como está atravesando el sector cultural, es el ayuntamiento. La concejalía está sin cabeza, no hay programación cultural, no hay programa cultural, no hay proyecto cultural y, una vez más, los representantes del sector cultural acuden a las distintas fuerzas políticas para que, por favor, se tramiten una vez más sus peticiones. Peticiones que han sido comentadas todas por mis compañeros en las diferentes
intervenciones, pero que podríamos volver a recordar. Piden un plan de acción para el sector en una situación de crisis. No creo que sea tan difícil una estructura administrativa, un departamento de cultura de este ayuntamiento que tiene recursos humanos, recursos materiales y recursos económicos, coger al sector, sentarse con el sector y de la mano del sector ver cómo podemos recuperar la cultura para esta ciudad. No creo que sea tan difícil hacer eso con el sector. No creo que sea tan difícil crear un Consejo Municipal de la Cultura, que es a lo mejor el mejor interlocutor que podemos tener. No creo que sea tan difícil hacer con el sector un programa de cara a los 2 años que quedan de mandato para que el sector realmente esté tranquilo y en la medida que todo esto sea posible y que se puedan hacer conciertos y actividades al aire libre buscando otros foros y otros espacios seguros para hacer cultura y disfrutar de la cultura, el ayuntamiento vaya facilitándoles todo esto. Pues esto es lo que piden, lo que llevan pidiendo casi desde hace un año, lo que hemos aprobado aquí todos los grupos políticos, de lo que hablamos en las comisiones de cultura, de lo que hablamos fuera de las comisiones de cultura, de lo que hablamos con los diferentes representantes del sector que se acercan a nosotros pidiendo, por favor, que ayudemos. Y una concejalía que no tiene programa, que no tiene cabeza, no hay política cultural en este momento en el ayuntamiento. Y el sector lo ve y el sector necesita la ayuda de una administración y no la encuentra. Se encuentran sin interlocutor, sin respuestas a sus demandas. Otras administraciones lo hacen un poco mejor. La Xunta hay que admitir que lo ha hecho un poco mejor. Fue la primera comunidad en hacer un plan de choque cultural con 26 millones de euros. Pues por algo se empieza. En el plan de rescate de 150 millones de euros también se benefició con más de 1.000 expedientes. El sector cultural con más de 2 millones de euros se incrementó el presupuesto de cultura más del 27%, alcanzando casi los 94 millones de euros. Pues esto es lo que pedimos todos los concejales que nos sentamos en esta sala, de todos los grupos políticos, le pedimos, por favor, al Gobierno de Inés Rey, a la alcaldesa de La Coruña, que ejerce, por lo menos nominalmente, titularmente, como concejala de Cultura, que coja de la mano al sector y que se pongan de una vez por todas a solucionarles y ayudarles a que todos salgamos con el mejor pie posible de un momento difícil. Programemos cultura, tenemos espacios, tenemos recursos y tenemos creadores. Por favor, no les podemos dejar tirados. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Señor Laje. Pois moitas gracias. E gracias a todos e a todas polas aportacións realizadas. Eu creo que podemos coincidir en que hai un interés, non? Decía o señor Coira, nunca tanto se falou de cultura, pois benvidos esa, non? Benvidos esa. Creo que iremos matizando algunhas cuestións, pero en calquera caso creo que sempre é benvido. Poder coincidir nos manifestos e nas manifestacións de interese no apoio ao amplo sector da cultura, creo que é algo no que vou a xeración de un consenso, non? Tanto as propostas do BNG, como da Marea, incluso as aportacións do Partido Popular ou, neste caso, da señora Faraldo, pois son todas aportacións benvidas. Si me gustaría facer algunha apreciación, vaya por diante, señor Martínez, que mellorar as bolsas de creación artística creo que vai a ser posible, o falamos onte na comisión do Presco, imos a estudiar todas esas propostas de forma detallada e creo que, ademais, entre todos imos a ser capaces de mellorar o que foi unha primeira edición. Eu creo que estamos nun bo momento, sobre todo porque cando se crea algo que non existe e somos entre todos capaces de sacalo adiante, pois tamén nos debemos de felicitar. Xa non se trata tanto por que se colguen medallas ao goberno municipal, sino porque despois vemos o que se fai noutros sitios e vemos que, bueno, ou somos referencia ou estamos moi por riba do que fan outros. O cal non nos debe de levar a autocomplacencia, pero sí a saber que estamos na liña axeitada. Nunca é suficiente, é certo que ademais é un dos sectores que máis sufre e que as consecuencias económicas derivadas da pandemia teñen sido brutais nalgúns casos, sen dúbida,
A posta en marcha do Consello que facía referencia o señor Martínez e que xa no seu momento propuxera tanto Marea como o propio Bloque Nacionalista Galego, pois tamén é unha tarefa que se pode impulsar, sin duda. Tamén se está traballando para colaborar no impulso das residencias artísticas. Si debo de facer unha aclaración, señor Martínez, no propio Servicio de Cultura aclaran que o convenio con Cultura, a pesar de que se lle requireu a memoria a súa representante en varias ocasións, pois non chegaron a aportar a documentación e, bueno, eu o que agardo é que este ano, pois, si sexa posible chegar aos acordos que sexan necesarios para que eso saia adiante. Eso creo que está se pode constatar fehacientemente e, polo tanto, bueno, pois, lóxicamente non é porque non tuvera interés o goberno municipal, sino porque, bueno, pois para recibir uns fondos hai que poñer unha documentación e hai que facer uns trámites, non? E eu agardo que sexa posible. En calquera caso, si quero recordar que o que fixo este Concello e este goberno municipal e esta alcaldesa como responsable de Cultura foi sacar o único plan, me gustaría que tomaran nota disto, porque non é un tema menor, o único plan de apoio ás salas de espectáculos, o único plan de apoio ás salas que houve en toda Galicia. O único, dotado con 100.000 euros. Por certo, moi superior á cuantía prevista no convenio con Cultura. O único concello galego que ademais permiteu que se programaran 21 espectáculos, 21 concertos. Suficiente? Non. Consideramos que hai que facer moitas máis cousas? Sen dúbida. Somos conscientes todos de que o que sucedeu en marzo do ano 2020, é dicir, o ano pasado, e o que estamos, agardemos, acabando de vivir, ou polo menos nunha parte importante, é algo absolutamente extraordinario e excepcional? Sí. Señora Beira, non só vamos a dar cumprimento aos compromisos, senón que algúns xa están previstos. É dicir, cando vostede facía unha alusión concreta á Feira do Libro, teño que dicirlle que hai uns días reunímonos coa Asociación de Libreiros para preparar dun xeito especial a vindeira Feira do Libro que terá lugar no mes de agosto nesta cidade e que chegará a súa 50 edición. É dicir, medio século de Feira do Libro que se conmemora este ano. O contacto co sector é permanente. De feito, a través do Presco e do bono cultural, que algo debemos de facer ben, non? Subvencionouse a compra de máis de 30.000 libros a milleiros de cidadáns desta cidade. E eu creo que cunha axuda moi contundente, moi clara aos libreiros. Íbamos a facer unha semana do libro en plena pandemia? Bueno, pois é opinable. En calquera caso, miremos cara adiante e decir que a Feira do Libro este ano está pensada, está planificada e que forma parte das moitas iniciativas culturais que está a desenvolver este goberno. Suficientes? Pois nunca é suficiente, pero quero decirlle que se está falando co sector, que se apoyaron talvez a festivais como o Corufest, o Atlantic Pride. Nunca é dabondo, pero a Consellería de Cultura non está parada, todo o contrario, ten non só moitas ideas, sino xa moito avanzado e, polo tanto, todo aquilo que queiran cooperar pois está ben recibido, por iso as mocións son constructivas e van a gozar do apoio do grupo de goberno. Sigamos traballando así, porque eu creo que, bueno, entre todos faremos unha boa tarefa, non? Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Imos votar as mocións por separado, unha vez que xa teñen sido aceptadas as enmendas presentadas polo Grupo Popular, as mesmas. Aceptaron todas, non, señora Beira? Vostede tamén? Sí, vale, ben. Votos a favor da moción presentada pola concelleira non adscrita, señora Faraldo Calvo. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Votos a favor da moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Votos a favor da moción presentada pola Marea Atlántica. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade.
Rematan aquí as mocións presentadas pola concelleira señora Faraldo Calvo. Pasamos ás mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego. A primeira é sobre o impulso da área metropolitana da Coruña e a prestación de servizos compartidos e coordinación de políticas a escala comarcal. Non constan enmendas a esta moción. Señor Jorquera, ten a palabra. Moitas grazas. Permítame, en primeiro lugar, que envíe un saúdo aos traballadores da Albada que hoxe se volveron concentrar na Praza de María Pita. O primeiro punto desta iniciativa refírese precisamente á planta de Nostián e reproduce o texto dunha moción do BNG que foi aprobada por unanimidade no pleno celebrado o 4 de febreiro. Por iso non vou reiterar os argumentos que expuxemos no debate daquela moción e que reiteramos no pleno do pasado mes de abril cando debatimos outra moción sobre Nostián desta volta do Grupo Popular. Quero, iso sí, deixar constancia da nosa perplexidade polo feito de que non se autorizase a visita dos voceiros de Medio Ambiente á planta para coñecer de primeira mão o estado das instalacións. Unha solicitude de visita feita a petición do Comité de Empresa e unha planta, compre lembrarlo, que é de titularidade municipal. Se volvemos falar de Nostián nesta moción é porque nos preocupa o que está acontecendo co Consorcio das Mariñas e a súa posible repercusión no sistema de tratamento de residuos. O abandono de Arteixo sumouse estes días o anunciado polo Concello de Culleredo e os amagos máis ou menos explícitos doutros concellos. O último deles, o Concello de Cambre. Dende o noso punto de vista, esta situación representa unha ameaza á viabilidade futura da planta de Nostián. Unha ameaza que se engade as incertezas provocadas polo enorme retraso que acumula a licitación do novo contrato e os investimentos asociados ao mesmo, indispensáveis para converter Nostián nunha verdadeira planta de reciclaxe e compostaxe. É certo que, de momento, a decisión destes concellos afecta o servizo de recollida de lixo e non o seu tratamento, pero a ameaza existe. A saída do consorcio posiblemente repercutirá no prezo por tratar o lixo en Nostián e por parte destes concellos, como aconteceu xa co Concello de Arteixo. O alcalde de Cambre, nunha entrevista, dixo textualmente que Nostián e Sogama son modelos compatíveis e apuntaba a posibilidade de que se trate a materia orgánica en Nostián e o resto en Sogama, algo que contradí radicalmente o modelo de reciclaxe integral que debería de ser Nostián, un modelo alternativo de Sogama baseado na incineración. O alcalde de Cambre anunciou a súa intención de falar coa alcaldesa para tratar a situación de Nostián como paso previo antes de tomar unha decisión definitiva. Unha alcaldesa que recoñeceu que a decisión de Culleredo de deixar o consorcio era importante e da que non estaba informada previamente, pese que o alcalde é do seu mesmo partido. Ben, por iso nos preguntamos, e a alcaldesa e o goberno municipal que fan? Están realizando algunha xestión co obxectivo de asegurar o compromiso destes concellos co servizo de tratamento e eliminación de residuos sólidos urbanos da Coruña? O goberno municipal renuncia a que se podan coordenar políticas e a prestación de servizos a escala comarcal? Ou está disposto a exercer un labor de liderado para avanzar na integración? Alén da situación concreta de Nostián, para deseñar a Coruña do futuro, é imprescindível articular a súa realidade metropolitana e promover a prestación de servizos compartidos e a coordinación de políticas a escala comarcal. Por esa razón, no pleno celebrado o 3 de outubro de 2019, a inicios do presente mandato, acordouse iniciar o procedimento de creación da área metropolitana da Coruña e encomendar a Comisión Especial da Área Metropolitana, xa vou concluindo, encomendar á Comisión Especial da Área Metropolitana a elaboración da correspondente proposta de anteproxecto de lei para o seu traslado á Xunta de Galiza e ao Parlamento de Galiza no primeiro semestre de 2020. Pasaron 20 meses dende a adopción daquel acordo. Pasou máis dun ano do horizonte temporal marcado para elevar a proposta de anteproxecto de lei. E non só non consta ningún avance no procedimento de creación da área metropolitana da Coruña, senón que nos concellos da contorna o modelo de xestión consorciada de servizos que viña prestando o Consorcio das Mariñas nos últimos 20 anos
perigo de desaparición. Estas son as razóns que fundamentan esta moción para a cal solicitamos o voto a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Faraldo, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Di esta moción que sobre o impulso da área metropolitana da Coruña e a prestación de servicios compartidos e a coordinación de políticas a nivel de escala comarcal. Efectivamente, pensar hoxe nos territorios como algo illado ou alleo ao seu entorno, nuns tempos nos que, ademais da solidaridade entre comunidades, debe primar a cooperación e a colaboración, é un erro de bulto que acaban pagando as persoas que neles habitan. No caso da nosa cidade, esta moción explicita os puntos principais de intercambio e interrelación coa contorna, xa sexa no eido dos transportes, dos residuos urbanos, do movimento de persoas por cuestións laborais, médicas, burocráticas, pero pon o acento na exposición de motivos nunha cuestión a salientar. O pleno celebrado o 3 de outubro do 2019, cando esta concelleira nin imaginaba siquera selo, xa acordou a iniciación formal do procedimento de iniciativa de creación da área metropolitana de conformidade coa Lei 5/1997 da Administración Local de Galicia e encomendar á Comisión Especial da Área a elaboración da correspondente proposta de anteproxecto de lei para o seu traslado á Xunta de Galicia e ao Parlamento Galego no primeiro semestre do 2020. Tratábase de cumprir a lei. Trátase de cumprir unha moción aprobada. Esta concelleira pode comprobar como esa medida, así como outras aprobadas desde que aterrei neste pleno, seguen collendo polvo no caixón de algunha concellería. Ademais desto, os acordos recollidos nesta moción afondan nunha das feridas abertas claves deste concello, o funcionamento da planta de Nostián, que si sempre foi unha urxencia, hoxe, día que aprobamos e acabamos de asinar o acordo por unha cidade verde, máis. Creo, polo exposto, que todos os acordos propostos nesta moción deberían quedar reducidos a un só punto: instar ao Goberno municipal a cumprir cos acordos plenarios. En todo caso, vaya por delante o noso voto favorable a esta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica, señora García. Gracias, señora Rei. Sí. A cuestión metropolitana recibiu un pulo importante durante o mandato de Xulio Ferreiro, coa constitución da Mesa de Alcaldes, a implicación da Universidade da Coruña, os grupos de traballo sobre aspectos de interese común. E creo que os concellos agradeceron que o Concello da Coruña os tratara por fin coa dignidade que merecen, e non só por seren institucións escollidas democráticamente, senón porque hai un montón de temas que son de interese común. A planta de Nostián é un deles, pero podemos continuar mencionando o transporte, o abastecemento de auga, o saneamento, a planificación territorial, o urbanismo, a construción de vivenda, etcétera, etcétera. Que non nos ocupemos da área metropolitana, que non nos ocupemos desa dimensión metropolitana, ten un custo de oportunidade moi elevado e que ao final afecta a calidade de vida dos nosos concidadáns e concidadás da Coruña e dos concellos limítrofes. A planta de Nostián, ademais de ser un servizo esencial, de ser un servizo básico, de ser un servizo caro, que ten que ver tamén coas arcas municipais, foi durante bastante tempo tamén o pegamento, moitas veces entre os concellos do Consorcio das Mariñas e da área metropolitana. E a situación na que está agora mesmo, tanto a planta de Nostián como a parálise que sufre ese proceso de constitución metropolitana, é resultado simplemente de 2 anos de abandono. O Partido Socialista nunca creu na área metropolitana, non axudou aquí a aprobar no pleno o acordo de inicio da Constitución da área metropolitana ata que foi un acordo de investidura, ata que foi necesario para investir a Inés Rei, e sigue sen creer nesa dimensión metropolitana. Boa proba diso é a ausencia da alcaldesa cando se están producindo baixas moi relevantes no Consorcio das Mariñas.
Na planta de Nostián non só non se pode falar de avances, senón que falamos de retrocesos. Retroceden as taxas de recuperación de materiais, as balas de materiais, segundo nos conta a plantilla que está sufrindo todo este deterioro. As balas de materiais volven de volta á planta porque non van cos criterios de calidade necesarios. Retrocede a reciclaxe, retrocede a recuperación, deterióranse as instalacións, deterióranse os dereitos laborais, e a verdade é que non entendemos nada deste proceso. Cando o novo goberno tomou posesión, lles demos dous consellos. En primeiro lugar, que aproveitaran os pregos que estaban elaborados e preparados para licitar, e en segundo lugar, que coidaran moito a relación co Consorcio das Mariñas, que traballara con nós na elaboración deses pregos. Agora, nin o un, nin o outro. 2 anos despois, primeiro non os atopaban, logo os estaban revisando, 2 anos despois nos indican que parten de cero, ou seja, empezan o procedimento dende cero e nos aclaran que a concesión de Nostián non vai estar acabada neste mandato. Nin neste mandato de Inés Rei, nin no mandato do resto das alcaldías, do Consorcio das Mariñas, que realmente están queixando constantemente da falta de información. Non é boa cousa o que está pasando agora mesmo. Creo que o goberno de Inés Rei se ten que implicar xa non só nas políticas de residuos, senón realmente en manter ese contacto absolutamente esencial cos concellos da contorna. Teñen que explicar cal vai ser o seu modelo, máis alá de dicir que empezan de cero e que van reformular o proxecto todo enteiro, como pretenden chegar a ese 10% de rechazos se realmente non están tendo políticas de residuos, contéstense, pensan secar a construir unha incineradora de cola, ou seja, realmente que plans teñen? Que plans teñen para a planta de Nostián? Que plans teñen nas políticas de residuos, que plans teñen a nivel metropolitano e súmome a protesta do resto das portavocías en cuestións de medio ambiente. É absolutamente intolerable que os representantes aquí da corporación non podan visitar unhas instalacións municipais. A mensaxe que se está lanzando con isto non é boa. E xa acabo a última frase, é que é o que están ocultando na planta de Nostián. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Señora Gallego, polo Grupo Popular. Sí, muchas gracias. Bueno, antes de nada, aclararle al señor Laje que el apoyo a las salas, 100.000 euros el año pasado, y no es la única administración. El año pasado la Xunta, 600.000 euros, este año 800.000 euros, más de 400 conciertos, hasta 20.000 euros. No, un momento. Non é para que conteste. Por sala... para que a señora Gallego utilice o tempo da moción para falar do que queira, pero non pode contestar, señor Laje. Vale. Señora Gallego, continúe co tema, sí, que lle pareza. Hasta 20.000 euros por sala. Lamento que el señor Jorqueras haya tenido que ir a la farmacia por hablarle del nefasto bipartito, no era mi intención para nada, pero bueno, no me malinterprete. Yo no digo que como grupo no tengan relevancia, por supuesto, y que sus opiniones, hombre, obviamente, como las de cualquiera, ¿no? Y es útil. De hecho, vamos a votar a favor de esta moción, ya se lo adelanto. Pero siempre dice que es que no queremos bloquear. Yo lo único que quiero aclarar es que no bloquean, porque realmente 2 no suman para bloquear. Eso es simplemente lo que quería aclarar. Bueno, yo creo que la alcaldesa prometió diálogo y lealtad institucional, pero bueno, realmente cojea un poco, porque bueno, yo calificar, por ejemplo, de caciquil la propuesta de la Xunta para el puerto sin presentar una alternativa, no nos parece que sea así, pero es que bueno, ni siquiera dialoga con los alcaldes de la comarca, Cambre, Culleredo y Abegondo. Probablemente anuncia su marcha del consorcio, poniendo en grave peligro el futuro de la planta de Nostián y el de 100 puestos de trabajo que van asociados. Esta mañana los teníamos ahí. No parece que se inmuten. Bueno, nos dirán que si es que se van del consorcio por culpa de Gelo, del alcalde de Oleiros, lo que sea. Las causas no las sabemos, pero Coruña tiene que liderar. Eso está clarísimo. Y lo que está claro es que no sabemos si ha llamado a sus alcaldes, si se ha reunido con ellos, si le han preguntado qué van a hacer con la basura, porque eso realmente sí nos preocupa. Si hay un estudio de viabilidad de Nostián sin estos ayuntamientos, en caso de que se vayan, porque cuantas menos toneladas de basura se traten,
más cara sale la factura. Con lo cual, yo me imagino, no sé si el Partido Socialista aquí, su política era pagar más por reciclar menos. No sé si los alcaldes de otros municipios estarán de acuerdo con esto. Yo me imagino que pretenderán que sus vecinos paguen lo menos posible por la basura, ¿no? El alcalde, en este caso la alcaldesa, tiene que dialogar, pero también tiene que liderar, y lo que vemos es pasividad en este tema y muchos anuncios en otros temas, pero poca gestión. La Marea, también tengo que decir que mareó el asunto del área metropolitana, lo que quiso durante 4 años, pero realmente hacer no hizo nada. Nos proponían un macroente que no tenía absolutamente ningún sentido, pero no consorció ni un solo servicio. Pero van 2 años socialistas y no ha habido ningún avance en servicios comunes. Al contrario, solo vemos retrocesos, Nostián sin licitar, etcétera, etcétera. Eso hablarán después. Pero no solo habla con los alcaldes, sino que tampoco con la oposición. Yo el otro día le escuché que me tachaba de infantil por decir que nunca me recibió en su despacho. Yo creo que es algo que es tan obvio y tan evidente que los portavoces de la oposición se reúnan con los alcaldes, hasta Xulio Ferreiro varias veces me recibió. Yo hablo de temas importantes, hombre, no para hablar, no sé, de cómo van a reponer la vidriera de ahí, pero sí para hablar de Nostián, o del puerto, o del Chuac, de temas importantes. Yo creo, sinceramente, inversiones de los anuncios que están haciendo, ¿qué nos parece? ¿Qué inversiones proponemos para la ciudad? De bajadas de impuestos. Hombre, a mí no me parece, sinceramente, que eso sea infantil, ni mucho menos. Y le recuerdo que ha aprobado cantidad de asuntos con el voto de nuestro grupo y espero que así pueda seguir siendo. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Señora Fontán. Sí, gracias, alcaldesa. Moción sobre o impulso da área metropolitana da Coruña e a prestación de servizos compartidos e a coordinación de políticas a escala comarcal. Calquera diría, señor Jorquera, que logo é casi monotemática para falar da planta de Nostián, cando, efectivamente, a área metropolitana significa moito máis que Nostián. Nostián é unha parte moi importante. Pero, como vostede sinala na moción, a xestión integral do ciclo da auga, a planificación integral do transporte, a promoción turística e moitas outras cousas máis que poden chegar a conformar unha área metropolitana poderían ser un bo tema de debate realmente nesta moción. Pero vostedes escolleron seguir por Nostián unha vez máis. Creo que levamos falando de Nostián meses. Eu expliquei por activa, por pasiva, por medio pensionista en este pleno e tamén expliquei nas comisións informativas, porque sempre o digo, son transparente en ese sentido, de que efectivamente hai un retraso nos pliegos e que nesos pliegos, lóxicamente, hai unha parte económica e unha parte administrativa, pero miren vostedes, e máis técnica, pero miren vostedes por onde resulta que a Unión Europea, así como o borrador da Lei Estatal de Residuos e outras cuestións que están en riba da mesa agora, mesmo a Lei Autonómica de Residuos, están tratando temas que son fundamentais para esos pregos, que se nos hubiéramos aprobado os pregos, o borrador aquel, bueno, en fin, daquela maneira que recibimos, os hubiéramos aprobado, os estaríamos facendo unha emenda a totalidade deses mesmos pregos. Porque, para empezar, efectivamente, en este momento hai unha, digamos, cuota que é case, bueno, non é abusiva, pero unha cuota que vai implicar, lóxicamente, o precio final da tonelada que é de 40 euros na tasa de vertido por tonelada. Claro que eso cambia as contas, pero cambia as contas e cambia tamén o modelo. Por tanto, cando queiran vostedes falar da planta de Nostián, falamos da planta de Nostián, dos avances que estamos facendo nos pregos e de todo o que vostedes queiran. Pero se vamos a falar da área metropolitana, fagámolo en serio. E, dende logo, este goberno e a nosa alcaldesa, dende o primeiro día que chegou aquí, se algo se caracterizou foi pola cooperación, pola colaboración e polo diálogo cos concellos da contorna. Por qué? Porque Coruña tamén se fai coa área metropolitana. Coruña ten que ser o motor desa área metropolitana e Inés Rei nunca vai a renunciar a ser ese motor. Por lo tanto, non entendo como podemos vencellar todo ese proxecto, que é moito máis grande que Nostián, a unha cuestión
meramente parcial como pode ser isto. Mire, o respecto ás decisións dentro da autonomía local fai que non fagamos pronunciamentos respecto das decisións que tome Culleredo ou que tome Cambre no seu momento, anunciadas e non oficializadas todavía dentro do consorcio. Tenemos que ter un respeto con respecto, vai a redundancia, ao consorcio, a súa asamblea, cando cheguen oficialmente esas resolucións e a partir de aí poderemos falar. E non dubiden en ningún momento que a nosa alcaldesa liderará, como sempre fixo, a área metropolitana, os servicios mancomunados, porque nos benefician a todos. Nos benefician a todos. En ese proxecto estamos. De feito, o acordo plenario por unha área metropolitana remitiuse no seu día á Xunta de Galicia para que se tuvera constancia da vontade desta cidade, deste pleno, de seguir adiante con a creación da área metropolitana. Por lo tanto, por favor... Remato, alcaldesa, non só o reduzan ao tema de Nostián, que digo é importante e terá a súa resposta, senón que a área metropolitana é un compromiso da nosa alcaldesa e un compromiso de todo este pleno que se vai a levar adiante. Moitas gracias nada máis, señora alcaldesa. E, por certo, votaremos a favor, señor Jorquera. Moitas grazas, señora Fontán. Pasamos a votación, xa que non hai enmendas a esta moción. Votos a favor? Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do BNG sobre as peaxes nas autovías galegas. Hai unha enmenda de adición do Grupo Popular e hai tamén unha enmenda presentada hoxe pola concelleira non adscrita Isabel Faraldo. Ten a palabra o señor Jorquera. Gracias, señora alcaldesa. Señora Fontán, a razón é que dificilmente se pode avanzar na articulación de políticas a escala metropolitana se un dos poucos servizos que se está prestando a escala metropolitana corre o risco de deixar de prestarse a escala metropolitana. Esa é a razón da imbricación. Pero, en calquera caso, centrándonos nesta moción, na mesma propoñamos instar a Xunta de Galiza a redución e paulatina eliminación da portaxe da G55, pero, sobre todo, nesta moción propoñemos amosar a oposición do Pleno do Concello da Coruña a intención do Ministerio de Transporte e Mobilidade de establecer peaxes nas autovías de titularidade estatal. Unha medida que hai algúns que non la queren presentar vestida de verde. O verde, últimamente, vale para todo. Vale para seguir inzando o país de eucaliptos, non deixar o monte libre de parques eólicos ou pechar a nosa industria pesada sen poñer sobre a mesa alternativas. E se hai que establecer portaxes nas autovías tamén é unha medida verde. Por iso, os gobernos que a propoñen, digo os gobernos, porque esta medida xa figuraba na Hacienda da Ana Pastor, son os mesmos que racanean para dotar de acceso ferroviario ao porto exterior, modernizar as nosas liñas ferroviarias interiores ou miran para outro lado cando Renfe pecha servizos. E por iso, se o PAN, a patronal que agrupa as grandes constructoras e concesionarias de infraestructuras, leva anos presionando para a implantación desta medida. Como todos sabemos, se o PAN sempre gustou moito do verde, sobre todo dos billetes verdes, porque o que aspiran é a ser os beneficiarios dos contratos de concesión. Opoñémonos a esta medida, primeiro, porque é antiecolóxica. Se se quere fomentar a reducción do uso do vehículo privado, o primeiro que hai que facer é unha aposta decidida polo transporte público e polos camiños de ferro en particular, non só polo AVE a Madrid, tamén pola nosa rede ferroviaria interna e os servizos de proximidade. E esta medida, se se implanta a todos os vehículos, provocaría que boa parte do tráfico pesado se traslade ás estradas convencionais, co conseguinte impacto ambiental e na seguridade viaria. Opoñémonos, en segundo lugar, porque unha medida antisocial. Penaliza os que teñen que facer uso do vehículo privado por razóns de traballo e correspóndese con unha concepción fiscal regresiva, pois abre a porta a ter que pagar polo uso de servizos e infraestructuras públicas básicas en vez de que estas se costeen a través dun sistema impositivo xusto. E, por último, porque unha medida que penaliza o noso país. En Galiza non hai servicios ferroviarios de proximidade,
Nesta comarca sabémoslo ben. Na Galiza os servicios ferroviarios son moi deficientes, coa única excepción do eixo atlántico ferroviario. Como deficientes son tamén outras formas de transporte público. Iso nun país cunha enorme dispersión de poboación fai que moitas veces sexa imprescindível o recurso ao vehículo privado. Pero ademais penalízanos tamén porque estamos na periferia. Non costa o mesmo trasladar unha mercadoría dende Barcelona a París, por exemplo, que dende aquí. E se a iso se engade o custo das portaxes, a diferencia sería maior. Unha medida, en definitiva, que tamén restaría competitividade á nosa economía. Polas razóns devanditas, solicitamos o voto a favor a esta moción, ao tempo que anuncio que aceptamos a emenda do Grupo Popular, que non altera o contido da nosa moción, pois o que propón é engadir 2 puntos relativos á AP9 que compartimos e aceptamos tamén a emenda proposta pola señora Faraldo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Faraldo. A posición de Unidas Podemos é clara no tocante á implantación de peaxes nas entradas de rede do Estado, proposta imposta polo PSOE no goberno de coalición. Estamos totalmente en contra desta medida e entendemos a mesma como un novo e abusivo imposto ás clases traballadoras. Certo é que o Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana remitiu esta proposta no seu Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia a Bruselas e que no mesmo se recollía esta medida e para a nosa agrupación esta medida é totalmente regresiva e absolutamente discriminatoria que perxudicaría directamente á conxunto da cidadanía do país. Máis concretamente, en este caso, a fiscalidade verde non pode ser excusa para impoñer copagos á cidadanía e non pode ter un carácter regresivo e esta proposta dos peaxes non cumple cos criterios desa fiscalidade verde que defendemos dende Unidas Podemos tanto dende o Goberno de coalición como dende esta corporación municipal. As solucións non deben pasar porque as usuarias asuman o mantemento das estradas. Eso sería asumir un marco de copagos nos servicios públicos sin ter en conta os niveis de renda e a capacidade de pago das usuarias. Isto sería políticamente inasumible nos servicios públicos e mina a progresividade do sistema de captación de recursos por parte do Estado. E o mesmo sucede cando falamos das infraestructuras públicas, as estradas. Descoñezo os datos e a información que manexa o BNG para argumentar que esta proposta que fai o PSOE é debido ao desequilibrio económico nas contas do propio Ministerio e debido que dita información sexa certa, pois temos aprobados uns plans xerais do Estado que recollían as contas de todos os ministerios, que son públicos e que o propio BNG votou en contra dos mesmos. Falar aquí de que as contas de calquera ministerio están desequilibradas non é moi razoable. Centrándonos en Galicia, o noso posicionamento é o mesmo. Debemos buscar solucións que deben ir na liña de reducir o uso do vehículo propio, fomentar o uso do transporte colectivo e adaptar este ás necesidades horarias das usuarias, apostando por unha rede de transporte de cercanías e fomentar a economía circular. Como xa adiantamos, o noso voto a favor, agradecemos que se aceptara a nosa emenda de modificación, pois a intención de establecer peaxes nas autovías non é do Goberno Central. A proposta, como xa dixen, foi recollida nese plan de recuperación. Como deixo constancia na miña intervención de hoxe en esta sesión plenaria, como a de outros representantes estatais do meu partido que así o teñen feito, dende Unidas Podemos mostramos a nosa oposición a esta medida que, insisto, suporía un copago imposto ás usuarias das estradas e unha medida totalmente regresiva e lesiva. Moitas grazas. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Boa tarde, moitas grazas. En primeiro lugar, transmitir as miñas condolencias ao compañeiro Alberto Martínez, xa o fixen por outros medios, pero novamente os aquí. Moita forza, compañeiro. Ben, nós presentamos hai escasamente unha semana unha moción na Deputación da Coruña, basicamente co mesmo contido que esta, que foi ali aprobada por unanimidade. Por suposto, tamén anticipamos que íbamos votar a favor desta moción. A nós sorpréndenos, debo dicir tamén, señora Faraldo,
esta situación un pouco esquizofrénica de estar no goberno e na oposición ao mesmo tempo. A verdade é que é complicado, entendo que debe ser super difícil, pero a min, desde o lugar no que ocupo, realmente me sorprende. Me sorprende porque creo que vamos, que hai que saber, ¿no? O sea, un pouco desde que lugar se fala e falar desde os dous ao mesmo tempo realmente resulta ás veces chocante escoitalo. Pero supoño que non terá remedio, que será a única posibilidade que teñen vostedes de falar nestes casos. Ben, creo que coincidimos basicamente que estamos ante unha política fiscal regresiva que se presenta baixo a retórica de unha medida de transición ecolóxica. Creo que hai aquí tamén unha vontade de disfrazar dunha apariencia de medida verde, o que non deixa de ser, finalmente, insisto, unha medida fiscal progresiva que se imputaría de xeito lineal a todos os usuarios destas vías principais, que son as autovías, o que repercutiría, evidentemente, se acabaría imputando este sobrecuste os produtos transportados por autovía no Estado español, que hai que lembrar que representa aproximadamente o 90% do transporte total, co cal acabaría sendo unha medida inflacionista que repercutiría na bolsa da compra, todos eses produtos que circulasen por estas vías. Creo que é evidente que estamos ante unha política fiscal regresiva que sería, cando decimos regresivo, parece que é un adxetivo que non entendemos exactamente o que significa regresivo, é que non diferencia rentas e que, polo tanto, se vai ter o mesmo custe con independencia da renta, e, polo tanto, vai ser máis lesiva para os que teñen menos renda, e que tería eses efectos inflacionarios. E, ademais, sería unha medida que repercutiría nun aumento da inseguridade das vías secundarias, porque este tráfico que se desviase para aforrar custes das vías de alta capacidade acabaría usando as vías secundarias e, polo tanto, repercutindo nunha maior inseguridade. Coincido tamén na análise que se ten feito que impoñer unha maior tasación, unha maior fiscalidade ao transporte por estrada se non se ofrece unha alternativa por tren, non deixa de ser tamén unha encerrona e tamén non deixa de ser unha forma de impedir que realmente esta pode ser considerada unha medida de transición enerxética, pois non se ofrece unha alternativa. En todo caso, unha vez máis, vemos que o Goberno usa unha figura que é do globo sonda, teno feito noutros casos tamén, supoño que a parte socialista do Goberno, no caso do retraso da idade de xubilación, o aumento do cómputo da idade, que ven a ser exactamente o mesmo, pero é mellor chamarlle así que chamarlle retraso da idade, rebaixa do cómputo da xubilación, que é unha figura que todos estamos afeitos a elas, que de alguna maneira non é un despiste, como se pode interpretar desde unha lógica informativa, senón que de alguna maneira anticipa cales son as verdadeiras intencións do Goberno e vai creando, digamos, ese tipo de opinión pública que mañá facilite que se impoña. Entón, creo vou rematando a alcaldesa, é necesario que o Goberno vaya resolvendo dúas cuestións. Cal é o seu modelo fiscal, dunha vez, hai uns compromisos suscritos que non acaban de sustanciarse nunca, e cal é o modelo de transición ecolóxica, porque estamos asistindo a unha especie como de escalada de peches de central térmicas e de proliferación, no caso galego, de parques eólicos, sin que parece que hai ninguén ao mando, que simplemente son o sector privado que se autorregula, desde logo, para nós como galegos, da peor forma posible. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Popular, señor Deus. Poden pasar. Bos días a todos. Nos encontramos ante un asunto que, si no tuviese una importancia capital para nuestra comunidad, podría resultar hasta cómico que se ha traído a este pleno por el bloque nacionalista gallego. Hubiese estado muy bien que antes de entregarle el gobierno a Sánchez hubiera negociado con más entusiasmo la defensa de los intereses de los gallegos. Pero el BNG entregó el gobierno a cambio de una foto. El Gobierno de España, del que son socios, quiere establecer peajes en sus autovías. Es decir, que mientras los gallegos seguimos esperando por la prometida rebaja de los peajes de la AP9, ya se abre la posibilidad de que, además, paguemos por el uso de vías hasta ahora gratuitas. Todo un éxito achacable a la dura negociación para dar su apoyo al Gobierno de España. Creo que les han tomado el pelo. En el caso de Galicia, esta pretensión podría agravar aún más la desventaja de ser un territorio periférico, con todos los perjuicios que esto supone. Aplicar peajes en las autovías es una decisión con una repercusión en muchos ámbitos, en la calidad de vida, en la competitividad económica o en la seguridad viaria.
El Gobierno de España propone cobrar por las autovías cuando tiene pendientes muchas obras en materia de carreteras en nuestra comunidad. La autovía Santiago-Lugo, la autovía Lugo-Orense, la circunvalación de Pontevedra, la autovía da Mariña, etcétera, etcétera. Y en nuestra ciudad están pendientes la ampliación de Alfonso Molina, la del Puente Pasaje, la cuarta ronda y un largo etcétera que ni Inés Rey ni ustedes como muleta del Gobierno han logrado desbloquear. Y en enero de este año se debatió en el Congreso sobre la situación de la P9 y fue el PP el que pidió la comparecencia del ministro Ábalos para informar sobre las razones por las que desde el primer día de este año subieron los peajes, en lugar de aplicarse los descuentos previstos en los presupuestos generales del Estado. Al parecer, el Gobierno trabaja para que la rebaja se aplique en el primer semestre del año. Señores del BNG, estén atentos. Lo digo porque quedan solo 27 días para que termine ese plazo y su acuerdo de investidura con Sánchez puede volver a sufrir un nuevo ninguneo. En enero, su diputado en Madrid, Néstor Rego, instó al Gobierno para que las rebajas entraran en vigor el 1 de febrero, a más tardar. Saquen sus propias conclusiones. Es un ejercicio de demagogia también mezclar la intención del Gobierno de cobrar por el uso de las autovías con los peajes sobre las autopistas autonómicas, que son las más baratas de España y sobre las que se aplican ya importantes bonificaciones. El BNG sabe que la autopista de titularidad autonómica de Coruña-Carballo, la AG55, es la más barata de España y lo mismo ocurre con la AG57. Liberar el peaje de ambas autopistas supondría destinar una cantidad importante de dinero público para compensar a la concesionaria. Sería dinero público de la Xunta de Galicia, administración con competencias en materias de sanidad y educación, que en estos momentos son prioridad absoluta en cuanto a gasto. Es necesario poner en valor que la Xunta en nuestra comarca está ejecutando nuevos tramos de autovías libres de peaje para vertebrar mejor el territorio, la vía Ártabra o la vía a la Costa da Morte. Concretamente, en la AG55 no se produjo ninguna variación de precios para los vehículos ligeros y para los pesados tipo 1 o tipo 2 hay descuentos en 11 tramos de la autopista. Además, desde 2010 se aplican otras bonificaciones en las autopistas autonómicas. 25% de descuento en el viaje de vuelta realizado en el mismo día o 50% en el segundo viaje o sucesivos dentro del mismo día. Y desde el 1 de octubre de 2019 se aplica en vehículos con telepeaje una rebaja del 50% en horario nocturno. Y van a entrar en vigor descuentos también para familias numerosas. Vamos a votar, por supuesto, a favor de esta moción, más teniendo en cuenta, además, que le agradecemos que haya incorporado la enmienda que nosotros hemos presentado. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Polo Grupo Socialista, señor Laje. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, señor Deus, eu entendo que o argumentario da Consellería correspondente pois sirve para contar todo iso, pero falando de peaxes nas autovías, só por si se despistou, en Galicia non foron capaces, ata o de agora, toda a historia da autonomía, ata o de agora non foron capaces de facer un só quilómetro sin poñerlle peaxe. Eso, que é o que moven a cabeza. Que moven a cabeza. Poden decir algún sitio onde fixeran un só quilómetro? No. Pero por favor. Pero por favor. Pero por favor. Un pouco de por favor. Eu sei que lle poñen un papel, o leen, en fin, decía aquel señor de Cambados, se lle poñen a morte, firman a morte, pero... A ver, isto é un pleno da Corporación Municipal da Coruña e non se pode decir o primeiro que lle veña unha cabeza. Non teñen autoridade ningún para falar deste tema. Ninguna. Se houve un partido en España que contribuíra de xeito decisivo á modernización e ampliación da rede viaria e do ferrocarril, foi precisamente o Partido Socialista. Mire, no ano 1970 había en España, concretamente, 121 kilómetros de autovías estatais. No ano 2020, a cifra superaba os 10.000 kilómetros. Os 10.000 kilómetros de autovías libres de peaxe. Autovías, non autopistas, autovías. En Galicia, o que fixeron foi autovías que non foron capaces de acabar
e tuveron que acabalas convertindo en autopistas. Falemos no Valmiñor, falemos en Carballo. Chegouse a tal punto, non sei se coñecen a súa propia historia, señor Deus, pero tuveron a un compañeiro de filas que renunciou a presentarse polo Partido Popular precisamente porque incumpliron o seu compromiso cos veciños de Carballo. E desde aquela siguen sin rascar bola en Carballo, porque engañaron os veciños de Carballo dicíndolle que iban a facer unha autovía libre de peaxe e o que puxeron foi unha autopista. Esa é a realidade. O cal vir aquí a contar que puxeron 4 descontos, moi ben. É dicir, vostedes que lle reclaman ao Estado? O que vostedes non son capaces de facer cando teñen goberno e teñen competencias para facelo. Teñen moi fácil, empecen por Galicia. Competencias plenas. Liberen as autopistas galegas en más da Xunta de Galicia da peaxe. Aí sí que non hai a hipoteca que nos deixou José María Aznar na AP9 hasta 2048. E mire que se escoitan falar aquí neste pleno, se escoitan falar de pelotazos. E hai que calar e aguantar. Dicir, non, o da AP9 non sabemos moi ben o que foi. Desde logo, señor Jorquera, non sei se a navallada foi a que vostedes decían, parece que non, que aquilo da navallada xa quedou atrás. A navallada foi a que lle meteu José María Aznar chegando ao 2048 e meténdonos. Eso sí que é unha navallada. Eso sí que é unha navallada. Mire, o señor Ábalos, ministro de Fomento, xa o contou. E o estamos explicando os socialistas en todas as institucións. A Diputación de Lugo, na Diputación da Coruña, no Parlamento de Galicia. O propio ministro anunciou que isto forma parte de reflexións que tiñan, que non había ninguna decisión tomada e que non iban a leválo adiante en calquera caso, un pouco hipócrita por parte do Partido Popular, porque gobernaron fai 2 días e puséronos sobre a mesa. Dicindo que todos compartimos que este verán agardamos que os usuarios da AP9 poidan desfrutar xa dos descontos e quero recordar que foi un goberno socialista presidido por Emilio Pérez Touriño en Galicia quen por primeira vez puso sobre a mesa a cesión da titularidade da AP9 á Xunta de Galicia. Porque vostedes teñen debilidade de memoria, é dicir, frágiles de memoria. E, por certo, quen acabou resolvendo unha parte pequena, porque hai que decirlo todo, pequena, pero importante do problema, foi o ministro Ábalos e o presidente Sánchez, cando, fai ben pouco tempo, por certo, vostedes, non sei se dicen unha cousa aquí, despois din outra cando van a Santiago. O propio presidente da Xunta recoñeceu o bo entendemento co señor Ábalos e o ben que o estaba facendo, co cal aclárense. A nós todo o que poñen nas mocións parecenos ben, porque defender a Galicia é defender a Coruña e defender unhas vías como as que estamos a falar, pois por suposto. Agora, a súa coherencia empecen por onde teñen competencias, que por agora non fixeron nada. Moitas grazas, señor Laje. Aceptadas as dúas enmendas presentadas a esta moción, imos votar a mesma. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Neste punto facemos unha pausa dunha hora. Retomamos a sesión ás 3:30. Moitas grazas.